Escoitádesme ben, verdad? Bo día a todas e a todos outra vez. Moitísimas gracias por participar nesta xornada homenaxe a Mabel Rivera, organizada pola Comisión de Igualdade deste Consello da Cultura Galega, que agora, tal como ven no programa, vai desenvolver unha mesa redonda na que participarán pois as persoas que están aquí comigo sentadas, que agora os presentarei. Despois daremos tempo a un espazo, esperemos que todas as intervencións den material para que se produzca un diálogo, un diálogo entre eles e sobre todo con vos, que sería interesante, pero sabendo que está Mabel e que tanto ten intervido e tanto ten animado moitos debates, seguro que sí que das caña como para que se produza. Pois nesta mesa redonda participarán Andrea Álvarez Pino. Tedes no programa que vos deron un currículo máis ampliado, así que eu simplemente vou sinalar uns cantos datos. Andrea é licenciada en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago de Compostela, investigadora, especialista en estudos teatrais e performance, especialista en arte e crítica contemporáneas e máster en estudos teóricos comparados da literatura e da cultura pola Universidade de Santiago de Compostela. É tamén é actriz, ten participado en numerosos espectáculos e foi membro da compañía Nut Teatro, que xa desapareceu. Como ela mesma di, a perspectiva de xénero é transversal, senón central en todos os seus proxectos. Mónica Caamaño, á miña esquerda, compañeira actriz de Cangas, tamén licenciada pola Universidade de Santiago de Compostela en Filoloxía Galego-Portuguesa, creo que coñecida por todos pola súa traxectoria en teatro, en televisión, e premio María Casares 2008 como a mellor actriz secundaria por Emigrados. Sí. Marta Pérez, hola Marta. Hola. Marta Pérez é actriz, creadora escénica, produtora teatral e directora de Inversa Teatro, unha compañía que naceu no 2009 e coa que xa leva desenvolvido 5 espectáculos. O último deles, Té con Kant, que creo que enlaza aí un pouco coa súa traxectoria porque tamén é licenciada en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela. Ten xirado nos últimos anos moito por Latinoamérica, onde tamén pois, deu todo tipo de cursos e talleres sobre as artes escénicas tamén desde unha perspectiva de xénero. E o último relator desta mañá será o señor Martín Pauli, que é crítico de cinema, o que seguro que todos coñecemos polos seus escritos en numerosas revistas, en Tempos, no blog Acto de Primavera, en Calles do Cinema de España, que sempre queda ben dicilo, no Xornal de Galicia, na Radio Galega, pero que tamén é productor, xunto con Oliver Laxe, de Felipe Laxe, da productora Zeitún Films, que lles ten dado moitas alegrías, como Todos vós sodes capitáns, e moitas máis que virán. El di que do que máis orgulloso se sente é dos obradoiros sobre cinema que dá cada semana no Fórum Metropolitano da Coruña e no Centro Ágora. E por riba de todo, ten as súas raíces en Guitiriz, cousa que debería de servir para encher un currículum de por sí. Así que para que quede ese tempo despois para o debate, déixovos xa co inicio desta mesa redonda e cedo a palabra a Andrea Álvarez. Bueno, antes de nada, é que me acabo de sonroxar un pouquiño porque actriz xa pouco, de actriz teño pouco. Cando un é actor, é o actor toda a vida. Bueno, antes de nada quería agradecer o convite, agradecerlle a Loli e a Inma, e, bueno, dicir que me sinto moi a gusto aquí porque esta foi a miña casa tamén durante un tempiño cando fun bolseira. E nada. Cando hai uns días me preguntaba como debía abrir esta mesa, non? Esbozando un estado da cuestión dende a perspectiva que se me encomendara, sen perder de vista as posibles conexións, vinculacións de tipo, pois, xeracional, profesional, vitais incluso, pois, coas persoas que me acompañan. Bueno, pensei que podía ser interesante partir dun dos meus temas, dos meus eixos de estudo, e focalizar a cuestión estética dende a relación entre práctica escénica e pensamento. Dentro e fóra de Galicia, a introducción das artes nos grados superiores de ensinanza de forma paralela a outras disciplinas universitarias contextualiza o debate en torno á rendibilidade social da práctica artística como epistemoloxía. En que poden contribuír as praxes performativas aos modos de saber, polo tanto, á sociedade? Non corresponde agora profundar no tema, máis que para subliñar a lexitimación particular do proceso creativo por parte dunha institución conservadora por definición, a universidade, como unha forma, e cito o meu admirado Óscar Cornago, unha forma de facer que pode aportar unha nova dimensión no modo de entender e difundir o coñecemento. Para o que aquí concirne, este entendemento da práctica escénica non xa como representación, senón como forma necesariamente procesual e encarnada de actuar e pensar a realidade, vén afectando tanto o desenvolvemento das humanidades e as ciencias sociais como, por suposto, a produción estética. No eido do teatro e a danza, o modelo posdramático da posta en escena, consolidado dende a década xa dos 70, facilitou o entendemento do feito escénico como acontecemento. Operou o desplazamento da experiencia estética do semiótico ao performativo, de maneira que a relación do corpo coa palabra, a acción ou o público, a súa relación coa sociedade, co social, convertiuse nun espazo de tensións dende o que se trata é de recuperar o corpo como un modo de pensar e estar fronte ao outro. A procura artística dun pensamento do corpo remóntase ao patetismo expresionista e á idea dunha linguaxe física máis efectiva que a verbal. Por suposto, agudizouse con Artaud, no Teatro da Crueldade. A partir da década de 50 e até a actualidade, o xiro corporal nas artes escénicas faise evidente a través de manifestacións que se sitúan no crisol da danza, o teatro e a performance, que son manifestacións híbridas, transdisciplinarias, onde os intérpretes deixan de ser meros intérpretes, meros executores, para se converter en persoas que pensan cos seus corpos. Esa é a encrucillada dende a que hoxe quixera contrastar e situar o labor de algunhas das creadoras escénicas galegas que producen a partir da década de 2000 e traballan con naturalidade dentro do amplo espectro das teatralidades posdramáticas. Por dúas razóns, porque a vindicación da natureza encarnada e situada do coñecemento é consustancial aos movementos de mulleres, e porque son elas, Elgar Hawk, La Ribot, Angélica Liddell, Vivi Telas, Chiara Fumai, un longuísimo etcétera, as que no panorama escénico internacional e dende formatos e presupostos estéticos diversos marcan a pauta neste aspecto. As consecuencias de pensar en e dende o corpo que somos poden parecer devastadoras. En Flor de Oso, o solo de danza-teatro creado en 2010 por Estela Llobes, en colaboración con Ana Buitrago, Geni Iglesias e Ixías Rozas, a creadora reflexiona en torno á súa vivencia persoal da danza, que di é unha danza pequena que se volve máis intensa canto máis diminuta e invisible é. E reflexiona tamén sobre a terapia como mecanismo de domesticación da ansiedade e o malestar social. Dende a non ficción, Estela violenta o seu corpo, que é o foco da montaxe. Acupuntura, friaxe, calma tensa. Corre, nun momento da montaxe, corre, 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 corre sen se mover do sitio, sen avanzar. E esgotada e con grande organicidade, exhala: Yo no sé hablar, utilizo mis piernas como si fueran mis palabras y esto me permite dibujar un gran interrogante que avanza, y avanza, y avanza, y avanza, y avanza, y avanza. O lugar da palabra faise así visible, e o mesmo acto de enunciación entra en tensión coa materialidade radical do acto de pensar. Procúrase así a apertura dun espazo de experiencia que excede a linguaxe, o que exixe un desplazamento cara ás marxes do espazo convencional da representación. Conséguese así crear un espazo distinto de presentación, que só pode realizarse de maneira performativa, é dicir, como acción en proceso, como acontecemento e presenza inmediata. Trátase dun espazo non semiotizable, é dicir, non reducible a un sistema de signos, por ser fundamentalmente un lugar de afirmación dunhas intensidades que non poden expresarse máis que de modo sensible, de modo sensorial e moito menos de maneira intelectual. Sobre a mesma base do posdrama, dende un entendemento activista do escénico como sitio para o pensamento e a acción social e política, Té con Kant, a última produción de Inversa Teatro, escrita e dirixida por Marta Pérez e María Caparrini, É un espectáculo para público reducido que experimenta coa hibridación entre a ficción teatral, o cabaré, o debate didáctico ou incluso a conferencia performativa. Con humor, pero sen descoidar o rigor do discurso, os personaxes, dúas mulleres coetáneas de Immanuel Kant, buscan mover o público a pensar e actuar sobre a problemática moral actual a partir do debate e análise comparativa das vantaxes e inconvenientes morais da época ilustrada. O contrasinal para poder asistir a este ensaio escénico, chámolle conscientemente ensaio escénico, é significativo. Sapere aude, atrévete a pensar. A ficción funciona como pretexto para a posta en escena do discurso ensaístico no seu facerse. A condición de cientificidade dese discurso descansa, precisamente, na escenificación do método e o proceso da súa elaboración. A visibilidade do facerse dunha investigación en torno a un tema implica tamén, loxicamente, a visibilidade do propio suxeito de coñecemento. Este evidénciase na súa natureza encarnada e localizada nunhas coordenadas materiais, sexuais, xeracionais, profesionais, nacionais, epocais, etcétera, concretas, que desmontan in situ a falacia do suxeito universal de coñecemento defendido polo racionalismo. E con Kant introduce así un dos piares da axenda feminista, as políticas de localización e a noción de coñecementos situados íntimamente relacionadas coa memoria e a obxectividade das perspectivas parciais. O teatro é político pola súa natureza eventual e de socialización, e non tanto pola temática que aborda. José Antonio Sánchez explica con moita concisión, permítome citalo. La consideración del teatro como espacio político deriva de la voluntad de actores y espectadores de abrir un diálogo que afecta a la convivencia. La comunicación directa, de la aceptación de una convivencia temporal, de una presencia compartida y activa. La concreción tiene que ver con la puesta en juego de los cuerpos. Unha posta en xogo que é sempre unha posta en risco. Porque os corpos son materia inflamable, son intercambio de enerxías, de fluidos, de forzas que se cruzan, de afectos, de relacións. O corpo posdramático sitúase na materialidade do xesto e do movemento, así como na súa capacidade, na do corpo, para afectar, activar e conectar cos outros, nun encontro sempre ritual que é a razón de ser última do teatro, ou primeira. Algo, esto último, que paga a pena ter en conta nun momento histórico de feroz capitalismo cultural e, polo tanto, de mercantilización da experiencia, dos soños, do desexo, do medo, do amor, da enfermidade incluso. Neste escenario, o teatro de Voadora, con Marta Pazos á fronte, ofrécese como resistencia, resiliencia e transformación, que diría Jorge Dubatti. É resistente non nun sentido activista, senón porque no plano da vivencia propón a volta a ese primixenio do teatro, a sinxeleza e a intensidade do encontro festivo e ritual. En definitiva, un tipo de experiencia necesariamente física e intersubxectiva que non admite reprodución técnica nin expropiación. Na triloxía Lugares Comúns, da que a multipremiada Tokio 3 é a derradeira entrega, as narrativas contemporáneas do individuo, do cotiá, do íntimo, do próximo ou do local, preséntanse conscientemente dende o lugar común orixinal, o teatro, dende o facerse da comunidade do teatro, dende a convivencia festiva e ritual da que antes falábamos, que é sempre un acontecemento nun espazo-tempo compartido de mortalidade, de vida. Nos proxectos Voadora, esa recuperación estilizada do rito e do común sublímase a través da música en directo. Polo demais, as estratexias compositivas de acumulación, o fragmento, a contaminación, resultan nunha colaxe pop de grande soltura plástica mediante que os espectáculos da triloxía, Periferia, Super 8 e Tokio 3, son e non son ao mesmo tempo comedia, danza, concerto, metateatro, performance, cabaré, musical. Neles, a experiencia estética e coñecemento sensual dos corpos na súa capacidade para establecer relacións. Relacións moitas veces sorprendentes co outro e co mundo. En definitiva, para desvelarse os corpos a sí mesmos na grandeza do común, do cotiá, e dende aí facer o común, a comunidade. Nesta mesma liña, aínda que non vou entrar, digamos, a describilo, da estética como coñecemento sensual e perceptivo, estarían, por exemplo, o traballo de unha compañía de teatro físico e visual para todos os públicos, que como é Elefante Elegante, por exemplo, que tamén está, bueno, neste caso, codirixida por unha muller, María Torres. O cruzamento do teatral e o performativo En diálogo coa multiplicación das posibilidades espectaculares que ofrecen as novas tecnoloxías, produce prácticas diversas que, se ben non admiten definirse propiamente como teatro, si responden a un concepto expandido das artes escénicas, entendidas como artes da comunicación directa entre un actor e un espectador en calquera contexto social ou mediático. Por exemplo, o Musac de León de programar un ciclo de conferencias performativas, non? Que ademais podían seguirse en vivo, en streaming. Bueno, pois sería un, isto foi a fin de semana pasada, pois iso sería un exemplo, non, de práctica expandida, non? Entre as creadoras galegas que experimentan neste campo, podíamos citar, por exemplo, a Antía Otero con Retrovisor, nun proxecto que ela mesma etiqueta como poesía expandida, a Ánxela Branco con Fume, un proxecto entre o cinema expandido, a videodanza e a arte de acción, que, por certo, foi premio Injuve 2012, canda outras dúas artistas galegas moi noviñas, unha delas, Alba Fernández, unha performance que se desarrolla dentro dun cubo, un cubo tremendo de plástico, e que parte, se inspira nun texto 448 Psicose, que deu bueno, significativo porque é un dos textos, se entráramos a falar dos textos que as actrices, perdón, as creadoras galegas poñen en escena, Sara Kén agora mesmo sería un dos expoñentes, un dos referentes, non? Bueno, pois por outro lado temos as Churras, con Iria Sobrado, Nerea Barros e Xiana Carracelas, que tamén mesturan performance, videocreación, bueno. Unha das creadoras máis activas neste campo é María Roja, actriz e membra do colectivo de performance A Intemperie. María Roja colabora con Berio Molina, da comunidade de Alga Digital Libre, de Arte Digital Libre Alga, na realización de accións complexas. Entre elas, de Buisson, maquillaxe aumentada, unha aproximación mediante o fenómeno sonoro e unha interfaz de interacción e relación co corpo, a maquillaxe ao debuxo sonoro dende a idea do minúsculo. A maquillaxe de cores especialmente escollidas e controladas para facilitar a transmisión do son imprimen no rostro un rexistro co que actuar mediante o movemento muscular e que é capaz de xerar a reproducción, repetición e creación aleatoria de son. En relación directa coa performance entendida como instrumento ou metodoloxía de investigación, María Roja e Berio Molina volveron colaborar dentro dun evento moi interesante, a residencia Artropopó de 2013, que leva por subtítulos Interseccións artísticas entre corpos, tecnoloxías e ecoloxías, que era un laboratorio de verán, que se celebrou durante 10 días de agosto en Baleiro, un espazo que está ligado á Facultade de Filoloxía da USC. Foi un evento que concentrou un conxunto de creadores, investigadores e activistas con coñecementos diversos, procedentes de áreas diversas, e organizados en torno a grupos de traballo temáticos, que tiñan por obxectivo xerar oportunidades de aprendizaxe e posibles proxectos de investigación e outras colaboracións, non? María Roja e Berio Molina propuxeron para a ocasión a realización dun mapa de micropaisaxes de accións corporais, un experimento performativo de micromovementos a tempo real que suma paisaxe minúscula, cartografía de puntos de acción do corpo, paisaxe aumentada e tempo expandido. E tamén dentro da residencia Artropocode, a intérprete e coreógrafa Nuria Sotelo creou Silencio, por favor, con Marta Verde e Daniel Pais no aspecto digital, multimedia interactivo, con Rubén Vilanova no asesoramento artístico e de imaxe, e Rebeca Baceiredo e Carlos Arenal no asesoramento conceptual. Esta equipa transdisciplinar tratou de elaborar un proxecto escénico performativo que exploraba o son, o movemento e a interacción audiovisual na busca dunha linguaxe escénica propia que capacitase, según eles, o organismo para atravesar o ruído e o silencio nas súas diferentes manifestacións. En este recorrido brevísimo de catro aspectos que a mí me pareceron significativos con respecto ao tema da estética e a estética como sitio de, como posibilidade, como medio, como modo de coñecemento, evidentemente non están todas as creadoras galegas representadas, nin moito menos, pero bueno, non están tampouco tratados todos os temas que a mí me gustaría tratar, os aspectos que a mí me gustaría tratar, pero bueno, creo que debuxo ao mellor unha paisaxe o suficientemente interesante, quizá espero, para xerar algún tipo de conversa na mesa. Gracias.. Gracias, Andrea. Ten a palabra Mónica Camaño. Non sei se queres que lea o título da tal ou Ah, no, non fai falla. Bos días. Grazas ao Consello da Cultura Galega, especialmente á Comisión de Igualdade, por artellar esta xornada, que considero fundamentais e necesarias para ter encontros, para isto mesmo, non? Para o que pretendemos que xurda hoxe, non? Que sexa debate, cambio de ideas, búsqueda de vías, falar e intercambiar, porque ás veces con este mare magnum estamos tan obsesionados que ao mellor non temos tempo nin a escoitarnos, nin lugares para falarmos, non? É unha mágoa que nos coincida con este día de loita contra a vergoña, aparte de outras vergoñas, creo que tamén chegan outros ecos, non, por aí, pero bueno. Para ir enfocando a miña intervención, é curioso que xa antes Yolanda incidiu nun punto que a min me cravaba, non?, desde que me convidaron para esta xornada. Como temos o sistema teatral ou das artes escénicas galego para que poidamos prescindir dunha traballadora, dunha muller como Mabel Rivera? Paréceme curioso, non? Cando menos. A profesión, vou ler, porque senón teño medo de empezar a sair por comentarios e derroteiros, e xa falaremos logo en tal caso. A profesión das artes escénicas na encrucillada actual. A encrucillada veu de cote canda nós, ese cruce de camiños que acompañou a nosa historia, que colleu asento na nosa iconoloxía, que abrollou na nosa literatura, tamén na dramática, conformándose na tópica imaxe poderosa que transita pola nosa cultura, asoma hoxe agochando ese outro termo que abafa o existir do universo mundo, crise. O teatro sempre estivo en crise. Fin da cita. Creamos e crecemos en eterna crise, é un cantar levado e traído en xornadas de estudo e debate, recollido por múltiples voces teóricas e oficio, pero permitídeme que non queira coller ese carreiro. Así mesmo, coido que non é preciso repasar conceptos como o dereito á cultura ou a responsabilidade dos organismos públicos cara a garantir ese dereito, incidindo no compromiso de fomentar a identidade cultural de Galicia e que o tempo free a ditadura dos mercados. Con todo, voume dar a licenza de traer aquí unhas liñas que podemos ler entre as fins da Agadic, que é a Axencia Galega das Industrias Culturais. E destaco tres. Garantir o progreso da cultura galega e, nomeadamente, a normalización e o impulso do idioma galego como medio para promover e fomentar a identidade cultural de Galicia, o desenvolvemento social, o crecemento económico e o diálogo intercultural. Outro punto. Impulsar a participación, consolidación e cooperación das empresas e profesionais na produción, creación, conservación, difusión e comercialización do patrimonio cultural galego nun mercado dinámico, sustentable e plural que fomente a participación cidadá e, atención, coido que é de salientar, e remova os obstáculos que poden dificultar o acceso á cultura, especialmente dos colectivos menos favorecidos. Outra liña que quería destacar tamén entre as fins da Agadic é fomentar a demanda de produtos culturais na sociedade galega co fin de promover a orientación ao mercado das empresas, mellorar a viabilidade dos seus proxectos, achegar recursos propios e aumentar o peso relativo do sector no sistema productivo galego. Tampouco vai ser preciso incidir na loita polo exercicio da profesión con dignidade, coa fin de consolidar a calidade do traballo ou a defensa do traballo en continuidade, garantidas a través de plataformas de exhibición e programacións estábeis que a un tempo contornen a eiva sempre denunciada da precariedade laboral nacida da incerteza, procurando á vez a captación e fidelización do público. Deste percorrido algo fica, e aquí temos a Escola Superior de Arte Dramática desde o 2005, ou outro exemplo está no convenio de actores e actrices asinado no 2009, a cuestión está en como vai ser a defensa da súa vixencia, a defensa como vai ser tamén de programacións estábeis que foran collendo corpo e froito nas comunidades onde foran traballadas con claro apoio de públicos, porque tamén estaba por detrás a res pública. E, como dicía antes, outra cousa vai ser agora exercermos a profesión. O mundo das artes escénicas conforma un microcosmos que dá idea do que acontece no escenario da realidade convulsionado pola crise. Falemos claro, a crise do sistema capitalista, tan excusada no noso campo con tópicos tipo oportunidade para a creación, ou no xeral para as persoas emprendedoras como oportunidade para acometer cambios vitais e profesionais. Deixémonos de andrómenas. Ese proceso temoroso de quebra brusca do vello, sen que remate de nacer o novo, ese proceso de areas movedizas baixo os nosos pés no que temos que manternos á procura de non sabemos o que, non agrillou a quen dita as normas, aos que xogan cos mercados, a quen manipula a marioneta de fíos xa por decidos, malia que nos venden un espectáculo de ilusionismo. É fácil e cómodo teorizar filosóficamente das bondades que poida reportar a crise, pero mantendo as distancias. O da crise é un espectáculo dantesco. Abáfanos de incerteza, queima a intelixencia na procura do graal da subsistencia e atórdanos porque insiste en acompañarse do medo. Cando o que facer se converte en obsesión, anúlanos e dificulta as proxeccións no futuro. Por iso non quero falar só dos drásticos recortes nos investimentos de cultura, que se traducen nos altísimos índices de paro de ata un 90% en actores e actrices, da inactividade das compañías, cando non o peche por non atopar camiño entre a morosidade da administración e o desmantelamento das programacións estábeis, que se ven minguadas ou cortadas de vez como os camiños de cultura, recuperada agora, ou máis ben, resucitado neste mes de decembro, de xeito peregrino, entre aspas, ou a resurrección, entre aspas, da feira en mostra ou o calvario, entre aspas, da burocratización e mesmo clientelismo que disfraza a transparencia coa que debe actuar a administración. Desculpas polo cinismo empregado nos termos, pero estamos tan perdidas as xentes do teatro? Porque o que sí estamos a constatar é a desprofesionalización no noso sector, cada vez máis atomizado e, polo tanto, máis precarizado. Haberá quen diga que se pechou o teto das axudas públicas, que tiñamos que ter feito os deberes, que vivimos por riba das nosas posibilidades. Vaia. Coñecemos o cantar. E sí, a tal hora seremos responsábeis de acreditar no conto da sociedade de benestar. Sí, porque acreditamos en que realmente tiñamos uns dereitos fundamentais, conquistados por mulleres e homes ao longo dos séculos, por mulleres e homes, dicía, que agocharon o medo para facer o camiño da humanidade. Estou a falar do escenario real ou dos escenarios teatrais? Neste mar revolto, a maioría dos escenarios galegos, como a vivenda, están baleiros de uso, ou en mans da banca, ou moitos pedindo entre chispazos e pingueiras un restauro ás voces, ou polo feito de seren públicos, confundiron o multiusos co todo enche programación, escudándose nunha perniciosa democracia cultural. Fálannos de emprendedorismo. A nós, sei que non saben o que significa reinventar ousadía para emprender a montaxe dun espectáculo. Xa non vos digo se é sen axudas públicas, porque aí nace o gran drama, porque podemos barrer con todos os dereitos laborais polos que veu loitando esta profesión. Outra volta, falo de artes escénicas ou dos escenarios da crise. Estamos a resistir por vía de saídas de emerxencia, pero ollo, non son saídas en firme, como tampouco é real o espellismo dos microteatros. Son un experimento, un formato diferente, sí, un banco de probas, pero non é o futuro do teatro. Tampouco nos enganemos co crowdfunding. É unha alternativa de financiamento puntual para proxectos de pouco orzamento, pero que non ten moito percorrido, porque tamén podemos acabar saturando o noso círculo máis próximo. E da lei do mecenado, perdón, pouco sabemos. E malia todo, vense alertando do nesgo comercial que poidan traer as súas achegas. Está claro que temos que seguir buscando entre todas as persoas implicadas novas vías que contribúan ao desenvolvemento das artes escénicas. Sen esquecer que temos que seguir camiñando, sí, pero ao mesmo tempo cada quen asumindo os seus cometidos con responsabilidade, tamén as administracións. Porque que acontece nos devanditos procesos cos dereitos das traballadoras e traballadores? Falo de salario, cotizacións á Seguridade Social, gravames fiscais, cobertura sanitaria, desemprego. Somos traballadoras, que pasa co noso convenio? Aquí chegadas, é de obriga contextualizar que os espectáculos teatrais, que son a experiencia que eu máis coñezo, para poderse erguer, están a prescindir da aparataxe escénica. Estase a traballar sobre proxectos reducidos ao mínimo, cinguíndose case exclusivamente ao traballo actoral. E malia todo, a tiranía dos mercados está a provocar unha saturación na oferta de monólogos que non vén dada por criterios artísticos na maioría dos casos. Pensemos que o salario do elenco pode ser o custe maior dunha produción porque contempla a súa contratación polo período de ensaios que pode ir de mes e medio a 2 meses e baixando. O que temos que sumar a autoría, dirección, producción, deseño de escenografía e execución, deseño de espazo sonoro e lumínico, música, vestiario, equipo técnico, gráfica, etcétera, etcétera, etcétera. Por iso se precisan as axudas, para que prevalezan os criterios artísticos e se desenvolva a actividade con rigor e dignidade. Cómpre denunciar a trampa, descachar o convenio na que empezan a caer profesionais da interpretación e mesmo un intrusismo que a ninguén favorece, a non ser que non se ame este oficio, este arte, porque nese totum revolutum só vai agromar a necesidade. E perdoado drástica que son, pero levou anos construír un tecido profesional, e insisto varias veces, non, neste relatorio cara a prol da especialización, cara ao rigor e cara á dignidade na execución do traballo. E o público? Por unha banda, escoitamos falar de que debe ser o público quen marca a pauta da escolla da oferta. Moi ben. Daquela dotemos de ferramentas a ese público, nutrámolo cun abano variado de oferta de propostas que acompaña a vida dese espectador ou desa espectadora e que descubra que o teatro non é só lecer. E, polo tanto, para iso teremos que acompañar ou teremos que incluir o teatro e as outras artes no ensino. Sen obviar, por suposto, o aporte de cohesión social á comunidade. E, pola outra banda, preténdese que sexa o público quen financie integramente os espectáculos. E sabemos o prezo desas entradas para garantir o mantemento das producións con rigor e garantías laborais? Porque daquela estaremos contribuindo a establecer discriminacións fatais, como no ensino, como na sanidade, como nos servicios sociais, porque poucas serían as persoas quen de se permitir o luxo do teatro e da cultura. Hai poucos días, perdoádeme esta digresión, aparecía a noticia nun xornal de tirada estatal que falaba da estrea para fins desta semana dun espectáculo de Ibsen, coido que era o Intruso, no que se falaba, en Broadway, no que se falaba que nunha semana levaban recadado casi que 1 millón de euros. Falábase de que o prezo medio das entradas era 150 dólares. Había entradas que se pagaban incluso a 600 euros de persoas curiosas para encheren un auditorio de 1000 prazas. Eu pensaba que por ver a Ibsen, por ver a unha parella de actores en escena traballando sobre unha infidelidade, que é, non? É dicir, estos son os rumos porque en Estados Unidos o teatro de cartel que aquí nos chega é como se mantén, a golpe de dinámicas de billeteira. O público precisa de investimento e, como xa dixemos, unha parte dese aporte económico vai canalizado a través de nós na produción de espectáculos, pero outra parte fundamental ten que seguir sendo investida en programas de captación e de exhibición. Devecemos polo noso traballo. Os mellores momentos da vida de calquera actriz ou actor, bailarín, artista de circo, ou mago, son cando está inmersa en procesos de ensaios, que lle leva as horas do día e mesmo da noite, cando está no escenario traballando. Porque se nesta sociedade vil estamos abocadas á utilidade, imaxinádevos a cabeza dunha actriz sen traballo e sen renda básica. As palabras "pra que vallo" amartelaren na súa cabeza. Eu era traballadora con orgullo do seu oficio, cando as compañías tiñan bolos e non só na fin de semana, ou che cadraba unha montaxe daquelas, cando o CDG era o Teatro Nacional Galego, e facía uns 3 espectáculos por ano con elencos de ata 26 actores, como no Xelmírez, e tamén era o mesmo director. Que mudou logo? Que lugar ocupa agora a cultura? Porque camiñando polo gume, e sendo perniciosa, que razón teñen de ser hoxe algúns organismos que están a absorber orzamentos para se manteren só a sí propios, se cumpriren Os cometidos que son a súa razón de ser. O sistema de axudas para incentivaren a produción é máis vello que as políticas falsarias que insultan a voz de subvencionados por papá Estado. Mentres agochan, por outra banda, con mentiras, o dato que reportamos máis en impostos que as axudas que nos achegan. Alén de que na situación de traballadoras en activo non estamos a zugar do fondo de desemprego, pero claro, onte remataron xa as prestacións. Que non nos digan que nos levou a preguiza, que non lle digan a Mabel, que non lle digan a Rosa, que non o digan de Marisa, de Pico, de Roberto. Consideraron as pioneiras do profesionalismo e grazas a ese camiño aberto nós, que este país debía posuír realizacións culturais de seu. E para iso consideramos que a dedicación completa era un compromiso, non unha fuxida. Entendemos que a profesionalización como unha necesidade para seguir medrando artisticamente e ao tempo que conquistábamos como traballadoras a dignidade laboral. Non se consolidaron planos culturais firmes ao longo dos 30 e tantos anos da autonomía. Non se desenvolveron estratexias a longo prazo, con excepcións puntuais, ollo, de certas persoas comprometidas con responsabilidade pública. E daquela non podemos falar tampouco de fidelización de públicos. Os proxectos artísticos concretos de cada compañía, con este mar de fondo, tiñan que implementar esforzos cara á captación de receptores, de público. E claro, non sempre se conseguiu atinxir a tarefa porque somos sabedoras do potencial como empresa das nosas compañías. Porque facemos teatro. E iso deberá absorber todos os nosos esforzos. Agora semella que o rumbo vén marcado pola capacidade dos plans de marketing. Hai un par de semanas, ao remate dunha función de As do Peixe, unha achegada que asistira tamén ao espectáculo, comentou asisadamente que polas encrucilladas destes tempos, dos tempos, o traballo pasou de ser un castigo bíblico a un dereito. E no absurdo destes días, destes tempos, a un privilexio. Privilexio á educación, privilexio á saúde, privilexio á vivenda. E quixera traer neste punto a luz de Roberto Vidal Bolaño, cando nalgún momento se definiu así mesmo como un señor maior con sombreiro e bigode, que de xeito absolutamente irresponsable persiste na estúpida teima de vivir por e para unha das profesións hoxe en día máis absurdas do mundo, e sen embargo por iso máis grandiosas. Habrá 20 anos que comezou a miña vida profesional, daquela podía vivir do meu traballo como actriz de teatro, e ese foi o engado. Hoxe, con apenas unha ducia de anos cotizados, sempre como actriz, persisto con teima mentres escribo nos días en branco da miña axenda feminista: quero traballar, queremos traballar. Aquí. Moitas gracias, Mónica. Ten a palabra Marta Pérez. Sí. Hola, bueno, moitas gracias ao Consello da Cultura Galega, á Comisión, a Dolores, pero sobre todo a Inma por convidarme a estar aquí. O relatorio que vou expoñer titúlase Ser actriz, ser directora, a ollada feminista hoxe en Galicia. Bueno, esta intervención debería partir dunha foto de portada aparecida no suplemento del País o día 30 de setembro de 2007. Por cuestións que poden parecer incribles e que non vou narrar, nin propios xornalistas del País, nin no propio centro de documentación de dito xornal puideron conseguirme nin facilitarme tal foto. Así que vou explicar o que era esta foto. A imaxe en sí reflexaba a un grupo de actrices, as protagonistas da película Trece Rosas, dirixida por Emilio Martínez Lázaro, nas que se narra a historia de 13 mulleres militantes das Xuventudes Socialistas Unificadas durante a Guerra Civil Española. Mais eu non me vou deter na historia, senón na imaxe en sí, que tal día aparecía no suplemento do xornal. Estas 13 mulleres, 13 actrices, aparecían posando con longos vestidos vermellos que cubrían uns corpos, caras e peiteados trazados da mesma forma. Isto Conseguía que a imaxe se volvese grotesca, monstruosa, con 13 individuos homoxéneos, 13 corpos iguais e 13 actrices diferentes que, sen embargo, teñen a mesma cara, a mesma imaxe e a mesma expresión. Para min foi un clarísimo exemplo do que Foucault denomina biopolítica, é dicir, a expresión radical de como os nosos corpos son atravesados pola ideoloxía dominante. Neste caso, unha ideoloxía transmitida polas ferramentas dos medios de comunicación. Imaxe que, ao meu parecer, expresaba á perfección a idea da que pretendo partir nesta charla. O control que o patriarcado exerce sobre os corpos de mulleres, acada nos medios de comunicación e nas institucións artísticas, sexan estas artes visuais ou artes escénicas, o seu máximo expoñente. Sexa no campo da interpretación, da dirección ou da escrita, a pegada patriarcal móstrase normalizada, ao perpetuarse o seu discurso unha e outra vez en cada peza, en cada escena, en cada imaxe, en cada construcción das personaxes femininas. Por elo e ante esto, Inversa Teatro nace cunha conciencia de responsabilidade para deconstruír tal normalización e declara a súa intención feminista en cada creación escénica. Por ser actriz, creadora e directora dunha compañía, debo ter claro que a sociedade situou a muller como espello da imaxe do home e, en resposta á escritura masculina, construíu personaxes femininos na ficción, desde unha perspectiva que non ten moito que ver coa condición da muller na realidade. Por elo, a muller, ontoloxicamente, non está nun lugar, senón que está nun non lugar, é dicir, nun lugar que non lle pertence, anónimo, impersoal, un lugar de pasaxe. Ao igual que as actrices de Trece Rosas, que non estaban no seu propio corpo, senón no imaginario colectivo do que en teoría significa moitas veces ser actriz, que é ser fermosa e dar ben ante a cámara. Como teño mencionado noutras ocasións, inversa non significa o contrario, senón que significa aquelo que non está establecido. Esta é unha expresión que tomo do filósofo Sánchez Ferlosio. Isto quere dicir que non abonda con que as mulleres tomemos a palabra, a dirección e a acción, senón que nós mesmas debemos inspeccionarnos. Polo tanto, o problema non é soamente da escrita masculina. Debemos preguntarnos como escribimos as mulleres, como interpretamos as mulleres e, máis aínda, como nos escribimos e nos interpretamos as mulleres. Poderíamos afirmar que non adscribimos a fantasía masculina sobre nós? Somos susceptibles de sustraernos da historia, da relixión, da familia e da práctica social que nos negou durante máis de 2013 anos? Creo que non. De feito, as mulleres, con ou sen conciencia, somos reproductoras e cómplices do sistema patriarcal. Por iso, para a Inversa, a importancia non é soamente que as mulleres tomemos a palabra e a acción, senón facernos a pregunta desde onde estamos falando e desde onde estamos actuando. Atopar a maneira de situarnos dentro dunha nova dramaturxia e que facer, un novo teatro e unha nova teoría teatral desde a decolonización do coñecemento segue sendo un reto fundamental. Seguir traballando no feito de que interpretamos e producimos imaxes de nós mesmas desde o patriarcado, con boa intención ou non, segue sendo tarefa prioritaria. Por elo, en Inversa teño dous retos fundamentais. Comezar a pensarnos como mulleres e comezar a pensarnos como mulleres artistas para poder amosar ao público estas inquietudes. Estes dous retos pasan pola responsabilidade, como antes mencionei. Non só de tomar conciencia desta realidade, senón de plantexala en sí mesma. A creación escénica desde o feminismo ten un forte sentido, porque revela sistemas de dominación que están inscritos na propia historia da creación. Facer as cousas á inversa, desde aquelo que non está establecido, desde ese non lugar para facelo visible. De aquí a importancia de articular unha escritura feminista que sexa crónica dunha cultura e dunha realidade do excluído, daquilo que foi sacado do chamado mundo real cara ao borde e que precisa ser incluído, ser nomeado, dicirse, pensarnos, facelo desde o esquecemento. E facelo contra o esquecemento de tentar recuperarnos, autorrepresentarnos de maneira que poidamos reconciliar coa nosa condición, reconciliarnos coa nosa condición histórica, de xénero. Actuar na orde da representación, do acontecemento e do pensamento, na crenza de que algún día esta acción de liberdade se desprace á orde do real. Atreverse a poñer sobre a escena aquelo que non se quere dicir ou que non se quere facer, amosar os corpos heteroxéneos das mulleres e, polo tanto, das actrices, romper estructuras de personaxes históricas. Por que debe ser dócil aquela actriz de físico delgado? Por que debe ser dura aquela actriz de físico contundente? Por que tan sequera teño que mencionar un físico específico para realizar esta descripción? Porque me teño atrapada na linguaxe patriarcal. Por que todas debemos ser como as trece rosas? A resposta debe ser a negación da propia pregunta para pasar á acción. E como actriz, por que teño que pretender ser semellante a outro corpo cando se pousa unha ollada sobre min, sexa esta dunha cámara ou dun público? Por que debo perpetuar unha imaxe, un físico, unha forma coñecida? Debo ser consciente de como a biopolítica que antes mencionei si existe e se move no real. Por tanto, é preciso resistir para non ser atravesada polas imaxes dos medios de comunicación, que só negan, unha vez máis, o concepto que de nós mesmas temos. Un concepto de muller que se estende ao corpo e tamén ao ser ontolóxico, e, polo tanto, o ser creador. Só desde esta resistencia podemos elaborar un discurso revolucionario, que é o que significa feminista. E precisamente para resistirme e denuncialo, nada mellor que facelo publicamente, sobre un escenario, é dicir, de xeito político. Como de igual forma emprego a palabra feminismo fronte a aqueles discursos que tratan de desprestixialo, apelando á universalidade e liberdade na creación. Discursos e prexuicios que o propio patriarcado introduce para desmantelar a idea feminista, porque a universalidade e liberdade na creación pasaría precisamente por escoitar a todas as voces do universo, é dicir, pola esencia mesma do discurso feminista, porque mentres non nos repensemos como mulleres, mulleres artistas e suxeitos creadoras, seguiremos sendo obxectos da outra metade do universo. Porque, seguindo unha idea que manexo na última obra de Inversa Teatro, que se chama Té con Kant, eu pregúntome que é ser libres? Que significa ser libres? Dicir que somos libres no acto de creación é mentira, xa que a liberdade non ten un carácter meramente metafísico, senón que dependemos de múltiples factores á hora de crear. E cada vez que dicimos ou escribimos algo, temos que saber que ese discurso é un produto do meu xénero, da miña clase social, da miña procedencia étnica, da miña idade e da miña familia. Temos que saber que o capitalismo e o patriarcado se apoderou da nosa linguaxe, do noso corpo e de todo o que nos conforma. Por tanto, a creación non pode escaparse a este sistema ontolóxico e gnoseolóxico que é o patriarcado e que nos impón as categorías de percepción da realidade. E por todo isto, Inversa non quere ser nin participar desa idea terrorífica que significa a portada desas trece rosas. Aínda que sí quixera amosar rosas, pero de diferentes cores, tamaños e formas, rosas heteroxéneas para romper a imposición da normalidade homoxénea. Unha rosa azul, verde, amarela, vermella, branca, múltiple, diferente, que linde con formas irrecoñecibles, rosas fortes, con autonomía, reais, tanto no escribir como no dicir como no actuar. Unha rosa como a homenaxeada de hoxe, Mabel Rivera, que teño que decir que non te coñezo moito, pero gústasme. Gustaríame que unha rosa como a ti puidese algún día estar na miña compañía, porque eres unha rosa combativa, ou así te intúo. Así que parabéns, Mabel, moitas gracias. E antes de rematar, quero comentar que algo que ten moito que ver con Co tema da creación e feminismo, que acabo de chegar, bueno, este é o segundo ano que me convidaron ao encontro de mulleres creadoras no Festival Iberoamericano de Cádiz. Este encontro leva 17 anos facéndose, o coordina Margarita Borja, unha dramaturga e directora de recoñecido prestixio, leva a creadoras pois de todo o mundo. Alí presentouse, entre outras cousas, non? Facendo visibles a mulleres de Latinoamérica, de Europa, bueno, cousas que son realmente increíbles. Presentouse este libro, Mujeres y Cultura, Políticas de Igualdad, do Ministerio de Educación, que facendo así un pequeno resumo, xa sei que é unha cousa moi, moi, moi sinxela, pero alguén ten un boli, por favor? Vale, vou facer unha cousa moi sinxela, que é un triángulo. Moi ben. De acordo. Neste triángulo que vedes aquí, aquí nesta puntiña, vale? En torno á creación de artes escénicas, visuais, etcétera, estaría a voz de dramaturgos, escritores, directores, etcétera, etcétera, ¿no? Vaise levando cara abaixo, escenógrafos, escenógrafas, etcétera, etcétera, e aquí na parte de abaixo, toda esta parte de abaixo, estaría cheo de xestoras culturais, productoras, bueno, é un montón de mulleres, non? Que son as que sustentan, ao fin e ao cabo, esta voz. Que sucede se lle damos a volta? Realmente temos que decatarnos de que a maioría é aplastante. Polo tanto, isto nos dá moito que pensar, non? Pois a raíz disto, quero dicir públicamente que neste encontro de mulleres, que lévase facendo no FIT de Cádiz durante 17 anos, tamén estivo persoas da plataforma francesa Hommes et Femmes, que loitan pola igualdade e paridade na cultura, conseguiron en Francia que teatros que apliquen a lei de paridade e que espectáculos bueno, os espectáculos que programen que sexan igualmente directores e directoras, que sexan por igual. Esto se pasou do ano pasado, que eran 12 teatros franceses, este ano se conseguiu que 36 teatros franceses programasen isto. Bueno, tamén había outra persoa de Bélxica, había unha persoa italiana que fai estas reunións porque se está estendendo este encontro. Había mulleres de Costa Rica que fixeron o ano pasado o primeiro encontro de mulleres creadoras en Centroamérica e teño que darvos a boa nova, para min foi un orgullo, de que me convidaron a que en Galicia se faga esta extensión de mulleres creadoras e, bueno, aquí están as actas. Esto sería, pois, para o ano que vén. Estes encontros sempre se organizan no marco dun festival. Casualmente coinciden en Galicia cun festival que se chama Fito, que está Ánxeles Cuña Bóveda por aquí. E simplemente quero lanzar a idea de que, bueno, é unha invitación formal a facer este encontro, realmente importante para visibilizar a idea a tantísimas dramaturgas e mulleres que están traballando nas artes escénicas e que me gustaría que moitas das aquí presentes, e moitos, pois que poidan formar parte dese proxecto que se está concebindo. E máis nada, moitísimas gracias. Xa colocaste o micro, non? Sí. Creo que sí. Pois cedemos a palabra ao señor Martín Pauli. Pois grazas a todos, grazas polo convite. Tócame falar de cinema galego, ou de cinema feito por galegos e por galegas, o cal é un tema moi gratificante para min porque vamos a dar un pequeno toque optimista, nunca na historia o cinema, as creacións feitas por galegos tiveron tanta repercusión e tanto eco no mundo como o que estamos vivindo nestes últimos anos. Con ese obxectivo, pois vamos a lembrar algúns dos, digamos, dos fitos. recente, se consigo darlle aquí o rato. Aquí está. E xustamente non é mala idea empezar pois, por Ferrol, cunha peza sensacional de Peque Varela, un traballo feito no ámbito académico, case como proxecto final de estudos, unha obra, unha auténtica obra mestra, como é 1977, un traballo sobre a construción da identidade, identidade persoal, identidade sexual, que chegou ao Festival de Cinema de Sundance, unha das referencias mundiais máis destacadas, iso sí, despois de ser rexeitado por unha ampla serie de festivais de cinema galegos. Como tantas outras veces, ten que ser fora, a xente que sen prexuizos é capaz de valorar a calidade e a cualidade dun traballo, a que poña as cousas no seu sitio, cando por aquí moitas veces pois, a xente pois, en fin, ten outros referentes, mira outras cousas ou non presta a debida atención pois a unha rapaciña de Caranza que andaba por aí vivindo en Londres e que vai ti saber de quen viña sendo, non? Pois viña sendo unha das artistas de máis talento que temos no país, como demostrou tamén a seguir con outra curta absolutamente sensacional como é Gato Encerrado, que convén revisar permanentemente porque poucas veces e máis están as dúas en internet, no seu canal de Vimeo, e pódense atopar a través da súa páxina web. Poucas veces, como en Gato Encerrado, se puido ver un retrato tan afiado, tan certeiro, digamos, dos males do mundo contemporáneo, non? Peca Varela, eu personalmente penso que é das persoas das que máis podemos agardar no futuro no ámbito do cinema, cando tiña a ben voltar a crear libremente, que esperamos que suceda o antes posible, non? Un seguinte fito, ben coñecido, aínda que me gustaría saber cantos de vos vistes, levantade a man cantos vistes todos vos os capitáns. Non fai falla facer reconto. Todos vos sodes capitáns de Oliver Laxe, o primeiro filme, non o primeiro director galego, porque poderíamos lembrar ahora nos anos 60 a figura de, a adaptación do Pedro Páramo que fixo Carlos Velo baixo bandeira mexicana, que tamén chegou ao Festival de Cannes, pero desde entón non houbo outro cineasta galego que chegase a Cannes, que é a cita máis importante cinematográfica a nivel mundial, sen a máis mínima dúbida. Todo o mundo do cinema arranca cada ano, o verdadeiro comezo de tempada é o Festival de Cannes, neste caso Oliver Laxe chegou á quincena de realizadores e ademais saíu da quincena de realizadores con premio, o premio Fipresti, o premio que outorga a crítica internacional. Despois diso, viñeron máis de 50 festivales internacionais, moitos deles de referencia, unha boa colección de premios. O filme chegou a ter estrea comercial, tanto non só en España, estrea comercial, por certo, que, bueno, eu estou vinculado á productora responsable deste filme, Zeitún Films. A estrea comercial fixémola nós porque ninguén quixo estreala. Entonces, pois, como se ninguén quere estreala, pois estrenamos nós. Haberá que buscar as salas pola nosa conta, e así o fixemos. En Estados Unidos, curiosamente, si hubo quen quixo estreala por nós, e alí se puido ver en, pois, vinte e tantas cidades, probablemente máis cidades en Estados Unidos que en España. Acabou sendo exhibida en televisión, tamén na cadena TCM Autor e tamén na Televisión de Galicia. Televisión Española tivo a ben non considerar nin siquiera a súa posible compra, non lle interesou suficientemente a Televisión Española o único filme 100% español que aquel ano estaba no Festival de Cannes, pois porque, en fin, teñen outras prioridades tamén na televisión pública, como ben sabedes, que pode ser o fútbol, na prensa internacional, artigos en Cahiers de Cinema, New York Times, en fin, revistas tan importantes como Cinemascope, que hoxe por hoxe case poderíamos decir que Cinemascope, a revista canadiana, pois é case a nivel mundial unha referencia máis potente e máis incluso valiosa que a francesa Cahiers de Cinema, non? Isto era no 2010. No 2011, Vikingland de Xurxo Chirro, un documental feito con material de arquivo, as gravacións dun mariñeiro galego nos anos 90, un mariñeiro galego que traballaba nun ferry entre Dinamarca e Alemaña, con esas grabacións que botaron moitos anos na casa de Xurxo Chirro, porque xustamente o pai de Xurxo era un dos traballadores dese ferry, dese barco, xunto co autor das imaxes, Luis Lomba Huaya. Ao cabo de moitos anos Xurxo revisou esas cintas de vídeo, decatouse de que aí había unha historia por contar, unha película por facer. Fíxoa con, pois con recursos mínimos, sen axuda pública de ningún tipo, E o resultado gustoulle ao señor Jean-Pierre Rehn, programador do Festival de Marsella, que é a cita máis importante de documentais do mundo. E alí estivo en competición internacional no ano 2011 e a seguir viñeron, pois, máis festivais, festivais de Mar del Plata, o Jihlava na República Checa, o Ficunam de México, festival Ficunam de México máis importante do país, no que nos últimos 3 anos, cada ano, houbo un filme galego en competición internacional, e xa vos adianto que o ano que vén haberá outro, non vou dicir cal. Bueno, levou premios en Playdoc no Festival Márgenes e aínda hai recentemente o premio da crítica internacional nun festival en Perú, o de Lima Independente. Pois outro pequeno fito máis, Arraianos de Eloi Enciso, adaptación singular dun texto teatral de Xenaro Mariñas del Valle, O Bosque, que chegou o ano pasado á competición do festival, a competición cineasta e de presente do Festival de Locarno, que é, pois, tamén unha das citas europeas, pois seguramente despois dese, digamos, primeiro chanzo que representarían Cannes, Berlín e Venecia, no segundo chanzo, digamos, de festivais están, sen dúbida, Locarno e Rotterdam. Locarno é parte dos festivais máis antigos, só superado en antigüedade polo de Venecia. É un festival referencial pola aposta valente e radical que ao longo de toda a súa historia, pero en particular nos últimos 20 anos, fixo por novos autores. Locarno é, sin ir máis lonxe, o festival que nos descobre en Europa a figura de Abbas Kiarostami, por exemplo. Pois nese festival un filme galego, falado en galego, como é Arraianos, pois o ano pasado estivo a competición. Bueno, acabou levando tamén premios no Festival de Sevilla, en fin, Ficunam, Bafici, etcétera, etcétera. E acaba de ser estreado comercialmente en España hai unhas semanas. Anacos de Xacio Baño, da que xa se falou ao longo desta xornada, que Mabel Rivera coñece ben e Xosé tamén, porque teñen presenza os dous nesta magnífica curta de Xacio. Xacio xa tiña unha interesante traxectoria anterior, en particular coa curta inmediatamente anterior a Anacos, que é Estereoscopía, coa que tamén levou unha boa colección de premios. O pasa que no caso de Anacos xa foi, en fin, unha loucura, non? Pasou, creo que leva algo como entre 60 e 70 festivais en todo o mundo, entre eles o de Clermont-Ferrand, que é o festival por excelencia para curtametraxe en Europa, premios en o Festival de Málaga, en Las Palmas, e un premio en particular o Snit Film, que levou o ano pasado cunha dotación económica desas absolutamente abraiante, que supoño que lle serviu e lle serve xustamente agora para seguir traballando en novos proxectos, non? Cousas máis recentes deste mesmo ano, estas aínda inéditas no país, o quinto evanxeo de Gaspar Hauser, de Alberto Gracia, tamén ferrolán, un filme rabiosamente radical, como poderedes comprobar cando vexades, que chegou ao Festival de Rotterdam, esa outras das referencias europeas que citaba antes, e tamén levou alí o premio da crítica internacional con entusiasmo por un crítico tan recoñecido e valioso como Robert Koehler, por exemplo, e que despois diso pasou polo Festival da Cinemateca Uruguaya, por Lima Independente, por Valdivia, agora mesmo, bueno, nos próximos días se vai ver na Bienale de Viena, que é un festival non competitivo absolutamente apoteósico, se poderá ver en Sevilla, verémoslo tamén en Galicia nas próximas semanas. Hai máis cosas das que poderíamos citar, pois a figura de Alberte Pagán, figura emblemática no ámbito do cinema experimental, tanto como creador como investigador do ramo, a persoa, pois, unha das persoas que máis sabe dese campo no país, e con autor dun valiosísimo libro sobre Andy Warhol, que vai ter en breve unha edición española ampliada na colección de cátedra de libros sobre cineastas, pois que Alberte Pagán, aparte das súas moitos traballos, xa nunha altura como no ano 2007, coa súa longametraxe Buenos Aires, foi premio Roma Gubern de cine ensaio, que era un como un recoñecemento, digamos, verdadeiramente valioso, digamos, para a súa figura e a súa obra. O ano pasado no Bafici, pois, estivo fora de concurso La Brecha de Marcos Nine, que tivo alí a súa estrea internacional. O ano pasado foi o ano tamén de Fora, de Paula Cayuela e Xan Gómez Viñas, presente no CPH Docs de Copenhague. Este mesmo ano, Ramiro Ledo presentou no Bafici Vida Extra, que tamén se puido ver uns meses despois en Santiago, aquí no Cine Club de Compostela. En fin, é unha colección de artigos sobre cinema galego, en particular podemos decir Recentemente o da revista Caimán Cuadernos de Cine, unha dobre páxina específica dedicada a ver qué pasa en Galicia, estas cosas, esta acumulación extraña e insospeitada de autores, e na revista francesa Cahiers de Cinéma, no número de outubro tamén hai un artigo sobre o que está acontecendo, digamos, cinematográficamente en Galicia, nesta periferia da periferia que representan estes autores, non? E deixei, digamos, como fito final, pois tamén porque me resulta moi próximo, o caso de Costa da Morte de Lois Patiño. Sen dúbida este é o ano de Lois Patiño por moitas razóns, porque o 2013 arranca cos ecos da súa curta Montaña en Sombra, estreada o ano pasado no Festival de Rotterdam, e que aínda ao longo de 2013 levou premios tan poderosos como o de Oberhausen, o do Festival de Oberhausen. En agosto no Festival de Locarno, pois por segundo ano consecutivo había un filme galego na mesma sección Cineasti del presente, o cal quere decir que no Festival de Locarno, cando pensan en cinema español, non pensan en outro cinema que non sexa o cinema feito en Galicia e por galegos, e alí se levou o premio do mellor director emerxente. Hai uns poucos días levou unha mención en Valdivia e ten neste momento aproximadamente uns 30 festivais confirmados, pois entre eles unha cita tan potente como o Festival de Nova York, en cuxa sección Views from the Avant-Garde, programada por Mark McElhatton, este ano Lois Patiño ocupou un foco específico no que ademais de verse Costa da Morte se viron os seus traballos, algunhas das súas curtametraxes, non? Ademais, por certo, tamén esta mesma semana, onte mesmo, se publicou a programación do Festival de Roma, e aí no Festival de Roma Lois Patiño ten unha nova curta, co cal ao longo de 2013 Lois Patiño está paseando por todo o mundo, e paseando literalmente porque non para por casa, tres películas diferentes, non? Bueno, isto, pois por qué? E aí hai moitas razóns, e daría para longuísimos debates, pero eu centrei en tres puntos concretos, non? Un deles é indiscutible, que é o que supuxo, digamos, o papel da Axencia Galega do Audiovisual na súa efémera existencia, non? Con moitas contradicións e moitas dúbidas, que darían para outro tipo de debates, mais é innegable, digamos, que sí representou un intento de aposta diferenciada por outro tipo de cousas, mesmo por outro tipo de actitudes, non? Dentro dun certo posibilismo tamén do todo vale, pero, bueno, que tamén permitiu, en particular, a aparición dunhas axudas, as chamadas axudas á promoción do talento, de moi pequeno importe, representaba unha porción mínima, minúscula, do conxunto das axudas ao audiovisual, e que permitiron que autores e creadores, novos ou non tan novos, accedesen de forma directa a uns recursos limitados, pero que posibilitaron a produción de algúns destes filmes, non? Esas axudas, pois, o ano pasado desapareceron e este ano reapareceron cunha contía total de algo así como 60 e tantos mil euros para guións e curtas, que non é precisamente unha cantidade así como para sustentar unha industria moi poderosa. Pero, bueno, mellor iso que nada, dentro do que cabe. A outra gran razón fundamental, sen dúbida, é o que representa o desenvolvemento tecnolóxico que permite que fronte aos vellos, digamos, modelos, e tamén añorados modelos de produción e de creación dun filme, pois hoxe en día as ferramentas necesarias para facer unha película están prácticamente ao alcance de calquera, non? Unha cámara, un ordenador, e mesmo un teléfono móvil pode ser suficiente para facer certo tipo de películas. Obviamente non se pode facer Lawrence de Arabia cun iPhone, pero sí se pode facer cun teléfono móvil pois películas tan grandes como as que fixo, pois, non sei, se ir máis lonxe, Marcel Hanoun. Desde Agnès Varda para cá sabemos que cunha cámara de vídeo perralleira das que se empregan para gravar bodas se poden facer obras mestras como Os espigadores e espigadora e tantas outras, non? E logo unha terceira pata que poderíamos dicir que é que eu citei aí cun provocador a Deus Ken Loach, hola James Benning, que é a idea, digamos, de que fronte a outras, digamos, xeracións, por moitas razóns que teñen que ver, pois, coa aparición dunha filmoteca, o feito de que existe internet, tampouco nos vamos a enganar, os creadores cinematográficos de hoxe en día están en contacto coa vanguarda cinematográfica mundial, e iso permite que non cheguemos tarde por primeira vez a certas cousas, non? Sabemos o que se fai no mundo, e iso tamén acaba contribuindo a que o mundo saiba o que facemos nós. E agora ven os peros. Vale, temos este momento de glorioso esplendor, e a pregunta é que fai a Xunta? Bueno, xa sabemos o que fai a Xunta. Pero non só a Xunta, tamén eu creo que habería que empezar a insistir outras administracións, porque ademais da Xunta están as deputacións, están os concellos gobernados polos de aquí e polos de acolá, Coas súas correspondentes departamentos de cultura, tantas veces confundidos en departamentos de festas. A pregunta é que papel están cumplindo todas as administracións, na cada unha na medida das súas posibilidades, para a difusión da cultura en xeral, e a mí tócame falar do cinema, pois do cinema en particular, non? Porque, a fin de contas, programar películas, asegúrovos que non é nada caro. E, desde logo, é moito máis barato que moitas outras cosas que se fan, e ás veces custa máis facer carteis das programas culturais que os contidos culturais que se programan. E logo está tamén a Televisión de Galicia, que tamén daría para moito que falar, e que, como xa sabemos todos tamén o que representa e o que fai neste momento, en xeral, pois tampouco hai moito que insistir, non? Eu aí tamén me pregunto cal é o eco de todo isto nos medios de comunicación, porque é tamén unha boa pregunta, non? En algúns dos fitos citados, non é que sexan importantes a nivel do cinema, senón que eu atreveríame a dicir que non hai moitas cousas comparables, digamos, ao premio en Cannes de Oliver Laxe na historia recente da cultura galega. Porque no ámbito do cinema non se pode chegar máis lonxe que Cannes, e el chegou a Cannes e levou un premio. Iso eu creo que merece un eco interesante, debería ter unha relevancia importante. É difícil que mesmo ese tipo de noticias cheguen a portada de ningún periódico, a non ser en El Progreso, porque Oliver é de Lugo, que se non fora de Lugo non chegaría, evidentemente, non? E esa é a pregunta tamén, bueno, que pasa nos medios de comunicación, que están contando de todas estas cousas, non? E máis alá aínda, isto é o que a min máis me interesa, ou me interesa especialmente, me doe especialmente, que este momento, digamos, de esplendor fílmico entre estas creadores así un pouco lumpen, un pouco periféricos, a pregunta é, está despertando o interese da cultura galega, da intelectualidade galega, que é unha cultura, non o neguemos, esencialmente do libro, libresca e con base na lingua, non? É dicir, están interesándose, están acudindo, están vendo estas películas, están defendendo estas películas, facemos reconto, é preciso facer reconto en Google de cantas mencións hai por parte de escritores galegos, autores galegos, prensa galega, de todas estas cousas que están pasando. Podes facer o esforzo, non vos vai levar moito facer o reconto total de cousas. E aí queda, pois, esa frase final. Neste momento hai o cinema do mundo, o cinema está ollando para Galicia porque efectivamente xa non é unha anécdota, non estamos falando dun único autor, estamos falando de un bo número de autores e un bo número de títulos importantes con ampla repercusión mundial que están levando a idea de Galicia, a idea da creación en Galicia e o propio nome de Galicia. Pois, o caso máis recente do filme de Luis Patiño, Costa da Morte, que máis queremos, non? É dicir, un filme con ese título programándose en Nova York, pois alguén se preguntará que es eso de Costa da Morte. Quero pensar. O cinema está ollando para Galicia. A pregunta é, Galicia olla para o cinema? Porque esa é outra das grandes cuestións, e eu creo que non. E en particular, digamos, bueno, eso, esa clase intelectual que ás veces pois pode servir de guía e de referencia para comunicar certas cousas ou para facer partícipes o resto da cidadanía que non ten obriga nin o tempo e moitas veces nin a necesidade de preocuparse de todo o que sucede no mundo, pero hai intermediarios que sí deberían facer iso. No caso do cinema, eu creo que eses intermediarios están fallando de forma clamorosa. O cal me permite chegar, vou así un pouco acelerado, pero así xa gañamos tempo para o debate. Quería acabar, pois, con algo de verdadeiro talento, entonces ocurríuseme acabar con Dickens. A mí me gusta moito Charles Dickens, e o libro Historia de dúas cidades arranca cunha frase que unha frase, sí, con unhas frases que son moi fermosas e que serven para describir o mundo pasado, presente e moito máis que temo que futuro. E dicía aquelo de era o mellor dos tempos, era o peor dos tempos, a idade da sabedoría e tamén a da loucura, a época das crenzas e da incredulidade, a era da luz e a era das tebras, a primavera da esperanza e o inverno da desesperación. Todo o posuíamos, mais non tiñamos nada. Camiñábamos dereitos ao ceo e perdémonos polo camiño oposto. Eu creo que isto vale para moitas cousas e, desde logo, para o teatro e para o cinema. Hoxe, mallao. Sen a máis mínima dúbida. E vou facer pois algo tamén de autopromoción e autobombo. Moitos dos títulos, bueno, todos os títulos citados ata agora, e moitos máis, se poden ver habitualmente cada mes de novembro aquí en Santiago, en Cineuropa. Isto digo para que a próxima vez que eu fale aquí e pregunte, vistes este filme? Levantedes todos a man e non sexan seis ou sete os que fan ese xesto, non? Moitas gracias, señor Pauli. Pois, eu non sei se... Bueno, non o dixen antes, que o título deste relatorio de debate é Actualidade de Artes Escénicas. É dicir, non o dixen. Eu non... Artes escénicas, artes vivas, artes. Quero dicir que sirve un pouco para facernos unha panorámica, pois, desde diferentes perspectivas. Non sei si queredes entre vos algunha dúbida, aclarar algunha cousa. Vexo que Andrea ten aquí apuntado unha cousa que tamén estaba pensando eu, que non... Sí, bueno, estaba preguntándome, aínda que pouco en túa resposta, porque entre os fito, un pouco o fío de todo exposto ata agora por mulleres que ademais se preocupan polas mulleres. Porque entre os fitos non hai mulleres, cando Bueno, non pode ser porque as mulleres non estean facendo pouco. A Peque Varela non sei se estaría de acordo con iso. Ah, perdón, perdón. Bueno, pero digamos que, efectivamente, pero bueno, digamos que a maioría aplastante quizáis non sexa representativa do que... Quizáis, eu estou preguntando porque eu Pois eu creo que sí é representativo. É dicir, que non... sobre todo porque neste caso a elección que fixen eu non é unha elección basada no meu gusto personal, No, senón non digo eso. en feitos, digamos, no, digo, pero explicarlo, en feitos obxectivos, é dicir, pensar nos filmes que tiveron máis repercusión internacional nos últimos anos. Sí, no, pero por eso digo que non o digo, ah, claro, pola selección que ti fixeras, Sí. non falo da túa selección, sino porque entre aquelas creacións que teñen esa repercusión non aparecen creacións cinema de mulleres. Pois non, esencialmente porque os programadores que fan a programación deses festivais non consideraron que os traballos feitos por creadoras galegas ao longo destes últimos anos tivesen a mesma calidade ou a mesma entidade que estas citadas, non chegaron aos mesmos sitios. Igual que no caso de Sundance 2007, os programadores de Sundance pensaron que a obra de Peque Varela era mellor que calquera outra obra de calquera creador Crees galego. que son solo criterios de calidade, entón? Artísticos. Absolutamente. Absolutamente. No caso da programación dos festivais, a ver, hai un feito evidente, que estadísticamente, aínda hoxe, a maior parte das películas feitas están feitas dirixidas por homes e non por mulleres. Co cal, obviamente, a proporción ten que ser así. O sea, por moito que se faga un esforzo, digamos, activo por dar peso e visibilidade ao traballo feito por mulleres, o feito obxectivo é que hai máis películas feitas por homes que películas feitas por mulleres. Dentro diso, é certo que, bueno, que o cinema é tradicionalmente un oficio machista, ou machista, ou polo menos dominado, digamos, pola presenza masculina, e que é moi máis que probable que o traballo de moitas mulleres, digamos, non tivese a repercusión necesaria, ou non tivese a repercusión durante moitos anos, case a única directora que se citaba por aí adiante como exemplo a seguir era Leni Riefenstahl, que case mellor case non tratamos dela, non? E ao mesmo tempo, pois eso, se omitían ou se descoñecían suficientemente, pois eso, figuras como Agnès Varda ou Chantal Akerman ou tantas outras que son esenciais para entender xa non o cinema, senón a cultura en xeral, non? Pero eu creo que esencialmente é feito cada vez máis en moitos festivais a presenza de mulleres. Pero no caso de Galicia sí que existen moitísimas, creo, moitísimas directoras mulleres. Quero dicir, non chega casi a unha equidade, pero casi casi. Hai un número. Eu non o teño, personalmente non o teño tan claro. Home, habría que facer un reconto exhaustivo, pero o meu personal en Cineuropa nos últimos anos, no que pasamos obra de autores galegos, pois eu creo que debe haber como perto de 40 autores distintos, que non é mala cousa. E falamos de autores destes, en fin, da periferia, de alguma maneira. Evidentemente, hai moitos máis homes que mulleres. E obra de mulleres tamén puxemos Peca Varela, Sonia Méndez, este ano, pois, Clara Sobrino e tantas outras. Pero eu creo que sigue habendo, con diferenza, máis homes que mulleres. No caso do teatro, como ves? Pois mira, eu estaba, con perdón, facendo un repaso mental, por exemplo, o currículo, eu só teño unha dirección dunha muller en teatro. En cambio, en cine e televisión teño unhas cantas. Eu falei do cine, de claro, non coñezo. En televisión hai moito máis, Sí. non? En cine a min que me cadrou foi Margarita Ledo, a única muller Sí. dirixindo. E logo en televisión sí que hai máis, pero curiosamente en teatro non estamos tampouco tan adiantadas, non? É dicir, a historia da revolución no sentido do feminismo é moi curta. Ao mellor é tan curta como a consolidación do noso tecido como profesión tamén, non? Que é moi curto. É dicir, realmente estamos falando de 30 anos de autonomía, de consolidar da cultura galega, de profesionalización, e a verdade é que en 30 anos demos unha subida bestial. Falando de teatro concretamente, nas xornadas que supoño que se retoman agora no Salón Teatro respecto a Roberto Vidal Bolaño, por exemplo, este ano, houbo en dous días consecutivos un día Agasallo de Sombras, que eu non tivera sorte de velo cando foi estreada, e o día seguinte era o Rosalía. Curiosamente, era a primeira montaxe do CDG, con Roberto como autor e a derradeira del como director, autor no sentido de adaptador. E alí comentamos varios logo ao saír, non? Vías o percurso e o medre dunha profesión. Pero o medre a moitos niveis, a nivel técnico, a nivel artístico de medre de actores, por suposto, e o medre daquel director. E daquel director, quero dicir, o medre dos directores e directoras en Galicia en xeral, non? E supoño que esa análise simple podría traspasarse a outros campos. Realmente o volume de traballo e de creación é moi recente, non? É que, de feito, ti falabas de 30 anos, e que se falamos do cinema, realmente falamos, podemos falar de máis, nos imos ás orixes, pero tendo en conta os paróns brutais que hubo aí polo medio, porque todo o que empezou a cromar nos anos 70 morreu no 80, como quen di, e logo a creación, digamos, se orientou máis a cara a televisión, e contidos, digamos, de outro tipo. O cinema, digamos, feito por creadores galegos é un fenómeno realmente moi recente que teña verdadeira entidade e que teña unha repercusión fora de Galicia, non? Incluso a propia figura de Margarita Ledo, non? É unha creadora máis que tardía. Tardía. Eu simplemente quero facer unha pregunta. Desde a produción audiovisual, de verdade pensades que solamente é un criterio de selección que non haxa máis mulleres expoñendo os seus traballos e non reflexionades en que isto ten outro sentido? E despois, ata que punto vos podedes facer responsables de cando en moitas películas se busca eso de o perfil, e o perfil moitas veces de actrices que, como eu digo, son diferentes pero teñen as mesmas caras? Pois, sobre a primeira pregunta, falando tamén no ámbito dos festivais, insisto que nos festivais se seleccionan os filmes que, de acordo ao mellor saber e entender dos programadores, teñen a calidade suficiente, concordemos con iso ou non, como para estar aí. E iso é o que permite, insisto, que unha autora como Peque Varela, que era unha moza en Londres facendo o seu traballo de fin de estudios, chegue ao Festival de Sundance, despois de ser rexeitada no Festival de Ourense, en Cortocircuito e en Mundos Digitales na Coruña. É dicir, un programador en alá, sen coñecela de nada, ve o seu traballo e di, este traballo é bo, e vai para adiante. E no caso, digamos, na segunda pregunta respecto da produción, pois é que eu non sei porque non me encontrei nunca nese caso, nunca busquei, nunca tiven que buscar un perfil de actriz, nin un perfil de actor. Probablemente eso habría que preguntarllo a outra xente que fai outro tipo de traballos que mellor si requiren, non sei cal é a razón, perfis determinados. Eu os seus perfis non o acabo de entender e non acabo de comprender. No, é que si se lle fai esta pregunta a outro tipo de xente como directores de casting, apelan que os productores precisan, os productores queren caras pois fermosas para vender. Entón, vos estades pasando a pelota un ao outro. A quen lle teño que preguntar? Eu non insisto. Sí, claro, estou falando dentro dun circuito determinado, claro, máis comercial. Un circuito ao que non pertenzo, sí, e ademais claro. Eu case empezaría a negalo. É dicir, justamente, se unha cousa ten importante este agromar de autores galegos é que permite reflexionar sobre que entendemos por circuito comercial. Porque aquí en Galicia se lle chaman comerciais a cousas que logo miras os números e de comerciais non teñen nada e non quero poñer exemplos porque está feo, porque non están presentes. É dicir, e iso é así. Entonces, moitas veces, cando te veñen así esos produtores buscando un rostro bonito para ter máis éxito, dis ti, pois, onde está o éxito? E iso é o que eu ás veces non vexo. E entonces, que mellor era mellor non buscar rostros tan bonitos e facer filmes mellores que funcionasen, pois, nalgunha escala. Tamén hai que entender que a cada filme hai que pedirlle ou hai que exixirlle, a cada filme ou a cada obra, hai que exixirlle o que. pretende. Se ti queres facer un filme comercial e tes vontade de facer un filme comercial, tes que tratar de conseguir que sexa comercial. E se consigues, tan amigos. O problema é cando non se consigue sistemáticamente. E se ti apostas por unha vía máis cultural, máis artística, máis de creación, e apostas por unha vía que ao mellor non vai tanto na procura dun público masivo, máis de prestixio, pois tras que conseguir ese prestixio e ese eco nos circuitos que che outorgan ese eco. No caso do cinema, os festivais de cinema é evidente que o son, as publicacións críticas exactamente igual, non? E non se lle pode pedir a un autor que fai eso, a Lois Patiño ou Oliver Laxe e tal, non se lle pode pedir éxito de público, seguramente porque non vai a por el, en cambio, si hai que pedirlle a eses autores, a esos productores, a eses directores de casting que buscan rostros simpáticos para ocupar as pantallas, que si a fan con algunha razón comercial, que produza un rendimento comercial determinado, se non produce, haberá que cuestionarse todo desde a orixe. E eu creo que neste momento no cinema español hai bastantes cousas que cuestionarse. Porque así, falo de cinema español porque realmente cinema galego comercial non hai ni non vai existir nunca, porque non somos xente abondo para que poida haber un cinema de autoconsumo, esa ficción que algunha xente, algúns produtores chegaron a ter na cabeza de pensar que se podía facer un Braveheart a la gallega, pois é que non somos galegos abondo para que se poida facer un Braveheart a galega. É dicir, nun país de 2,5 millóns de habitantes nos que imos ao cine como moito, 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 100.000 persoas, pois con 100.000 persoas non se pagan películas superproduccións. Entonces, digamos, a estrategia terá que ser facer outro tipo de produccións e, sobre todo, cousas que se vexan fora. E para que se vexan fora, e fora non é soamente la Gran Vía de Madrid, como moitos pensan, senón que hai máis mundo pa lá e máis pa colá, pois para que se vexan fora hai que facer produtos de calidade. E a verdade é que eu non se me ocurre ningunha, o sea, non coñezo ningún atallo para que un programador de Rotterdam valore un filme que non sexa mandarllo e que lle guste, o sea, non coñezo atallos. O digo por experiencia, que non foi fácil chegar a colocar filmes nestes festivais. É certo que, evidentemente, unha vez que xa tes unha repercusión e visibilidade, agora é máis fácil que hai 3 anos. É máis fácil que un filme galego chegue a un gran festival despois de Todas vós sodes capitás, e despois de Arraianos, e despois de Costa da Morte, e despois do Quinto Evanxeo, e despois de Vigilant. Porque xa chegas pois cunha referencia e cun eco ao teu redor determinado. É dicir, Galicia non é descoñecida. Galicia, cinematograficamente, hai 5 ou 6 anos non existía. Un programador de Locarno, o filme chegaba con etiqueta Spain, que pensaba en termos de Spain. Era así, non hai que darlle máis voltas. E hoxe en día, pois hai xente que colle e di, ui, isto é de Galicia. E en Galicia, que raro, canta xente aí facendo cousas raras. E raras, raras, ademais, eh? E iso está ben que suceda, e iso é algo do que debemos beneficiarnos non só desde o cinema, senón desde toda a cultura. É dicir, a min encantaríame que cando nimos a Locarno con Costa da Morte, que viñera xente a sacarse a foto e poñerse a miña medalla. Estou encantado de cederlla, a cambio de algo, a cambio de apoio, de repercusión e de defensa certeira da cultura galega. Pero a realidade é que non vai ninguén, eh? A poñerse medallas, nin as medallas queren. Dígame. Non esperaba menos de ti, Mabel. Por favor. Estou máis morta que viva, pero creo que non teño máis remedio que... En relación co que se está falando, e así en xeral, e sobre todo no caso das actrices, o máis fácil en Galicia é non existir, en termos xerais. E o feito de que esteamos, polo tanto, máis desaparecidas cos nosos compañeiros actores, los moi cerdos, que teñen moito máis traballo ca nós, quero dicir que proporcionalmente ten unha lóxica aplastante, unha lóxica numérica. Ollo, non ten nada que ver nin sequera cos nosos corpos, e moito menos cos nosos talentos. Non me refiro a talentos de pasta, me refiro ao noso talento. Non é? E outra cousa que me pregunto en relación con esta cuestión é, terá algo que ver con terreos formativos? Sinto, pero é unha teima. O caso de Peque, a que eu coñezo dende Peque. O caso de Peque, o caso de Oliver, o caso de todos estudaron fora de Galicia. Fora, verdade? Que curioso. É que eu creo que todo ten que ver con todo e ao final as cousas van cobrando sentido ou sin sentido absoluto, porque intentar basear todo un entramado profesional sobre a nada máis absoluta paréceme de auténticas regaderas mentales. E non me refiro a nós, refírome ao que hai. Antes facía Mónica unha referencia á Agadic, ao incumprimento absoluto e flagrante de obxectivos. Solución, o que sobra é a Agadic, non nós. O que sobra son determinados mecanismos absolutamente inoperantes, pero que están aí cobrando todos os putos meses. Hai un señor na Agadic que o puxeron para estar non facendo. Descaradamente. Isto explica, entre outras cousas, ou engádese a anterior inoperancia que se viña xa acumulando na Agadic. Quero dicir, como buscando resortes que teñan que ver con como vai esta cousa, por chamarlle algo, xa non sei nin que lle chamar. E pregúntome o tema da formación, porque curiosamente no caso de Peque, e digo como un exemplo, Peque, por certo, Oti, non sei sabes que é filla de Sindo Varela, de secretaría, que somos de Ferrol. Pero bueno, que coñecemos ao pai de Peque, eu non sabía que era filla del, pero bueno. É realmente claro que para nós é unha aparición como fantasmagórica e fulgurante, pero en Londres non o é. Alí ten un sentido e ten unha razón de ser, porque hai máis cineastas catalás que galegas, de onde saen aquí? O que pode empezar a pergeñarse aquí ten que marchar para fora. Xefas de equipo, que tamén son cousas que contan e que contabilizan á hora de estar aí, de crear estes oficios imprescindibles nunha industria inexistente, insisto. Cantidade destas mulleres, moitas, onde están? Madrid, en Baracaldo, onde haxa industria que aquí, Óscar, non hai, ou é, ou como é. No, pois é eso. Fenómenos que non nos son, para nós son, porque, é dicir, nós mesmos somos auténticos fenómenos e fenómenas, que non sei de onde carallo vimos, que é o que nos sustenta. É dicir, isto é algo, un entramado que estamos sustentando nós mesmas, en solitario absolutamente, e en contra de todo, é dicir, loitando contra os elementos. E eu ás veces me pregunto que sentido poida ter, porque de verdade que moitas vidas e moitas carreiras e moitas posibilidades de penden absolutamente dun fío, ou sexa, somos produto da casualidade. E nós, as mulleres, as actrices, e aínda por encima, canto maiores vamos, peor o temos, nenas ou non. É así. E eu pregúntome por qué de repente saen, bueno, o de repente é totalmente retórico, por qué saen, pois, rapazas novísimas como Mar Coll, por exemplo, poño como un tal, ou incluso pois, unha directora que procede de aquí, pero Mar Ferreira, porque vai producir a Cataluña, para min unha das películas que me parece do máis interesante do ano anterior, que foi As Nens Salvaxes, que me parece un... Patricia. Unha peli, Patricia Ferreira, producida por unha productora catalana, por certo, productora, non me refiro a empresa productora simplemente, senón productora muller. Por que os traballos que se fan sobre mulleres ou intentando reivindicar cuestións de mulleres, nada monas, por cierto, eu non sei se isto mellor é políticamente incorrecto, pero feas como loros, e aí están, por que saen de mulleres? Porque é un pouco unha maneira de resistir, pero insisto, numéricamente levamos todas as de perder, e bueno, a min sáenme as contas, é dicir, de onde non hai, non tal. Cantas menos sexamos, pois, digamos que proporcionalmente, o pouco que se vai aflorando, pois, aflóralles máis a eles. E falando deles, Veo muchos niños guapos últimamente, que me está preocupando porque digo yo, pero este... No, quero dicir que isto é algo tamén que se fai extensivo a... Hai cousa de mes, mes e pico, vin nunha reportaxe do País Semanal, un plantel de ideales que digo, manda carallo, de la vela de nuestro Señor. Algúns deles, eu pregúntome, xa non currículo, porque pode parecer non sei que, pero e tú de quién vienes? Pero bueno, por falar. Todos teñen en común que, Nene, que foron á misma escola de dicción. Sí, e teñen o mesmo O sea, xente, non? Que ese é o que... Pois citabas, no caso de Peca Preguntábame un pouco eso. No caso de Peque Varela, na curta 1977, algunhas das súas colaboradoras na curta pois son xente como Neus Ollé, catalana, colaboradora de Albert Serra, non é precisamente un autor menor, ou a sonidista Julie Ruin, que está, bueno, fai o son da última película de Ben Rivers e Ben Russell, é dicir, son xente de moito talento que conflui xeracionalmente nunha escola en Londres. Ora, eu non sei se estou de acordo, o sea, con o tema da formación estou completamente de acordo. Ora, non será por falta de escolas, porque hai escolas de imaxe e son, hai facultades de, hai escolas de... Claro, esa... Ah, claro. Sí, e non só, home, es que exactamente é un modelo aparte moi industrial, pero claro, Claro, é dicir, claro, é que esa, a clave non é, digamos, que non haxa, sino que o que hai, pois, é daquela maneira. Eu vivo na Coruña, sou un asiduo da Filmoteca de Galicia, do CGAI, e na Filmoteca de Galicia é máis difícil atopar un alumno ou profesor da Escola de Imaxe e Son da Coruña pois que unha agulla nun pallar. O sea, é así de simple. Ese é o feito. Eu non sei moitas veces algunha xente que se está formando audiovisualmente, se está formando para qué, ou para onde, ou con que obxectivo, non? Cando realmente en moitos casos están completamente distanciados do que se fai no cinema nos últimos 30 anos. Por poñer unha referencia así faciliña para aqueles, pois tamén algúns críticos reputados que pensan que o cinema máis ou menos acabou en Sam Peckinpah. Pois non, seguiu existindo e hai xente que sigue facendo cousas e a pregunta é se están vendo. Eu sinto que esteamos centrando tanto o debate nesta cuestión, bueno, e xa quere dicir algo en sí mesma, non? Vamos a ver, cando ti puxeches antes aí no PowerPoint, por qué en Galicia? Dos ítems que sinalaches, Martín, o único que é peculiar noso é o financiamento da axencia. Sí. Porque do outro nos beneficiamos nós, pero beneficias de todo o mundo, é dicir, da sinxeleza, é dicir, da accesibilidade das novas tecnoloxías e bueno, do fenómeno da globalización, como ti ben dicías, nos permite saber agora mesmo o que se está a facer no cinema, pois, en Tayikistán, non? Entón, bueno, eso me parece que dá pé para unha reflexión que é onde eu quería chegar. Ti fixeches un pouco de trampa respecto ao que eu quería, porque deches un tema que a nai do año por obvio, que é o audiovisual galego. E isto ten que ver cunha cousa que dixeches ti, que coa que estou totalmente de acordo, que a nosa cultura, eu non sei que expresión usaches ti, Libresca. Libresca, eso que nós máis pedantemente decimos logocéntrica ou verbocéntrica. Claro, diso se beneficiou tradicionalmente as artes escénicas, que foron ata agora practicamente artes verbais, e aí quizáis tamén poderíamos abrir unha reflexión das dificultades para abrirse paso, das novas estéticas, que son moito menos verbais, polo tanto, aparentemente poden ser menos galegas. A onde eu quería chegar é que eu creo que tamén hai un problema con que percibe a xente como audiovisual galego, porque claro, a película de Oliver é galeguísima. Bueno, bastante máis galega que moitas outras. Claro, pero que pasan por tal. E pero que eu creo que aí falta pedagoxía. Un verniz de dobraxe. Aí falta pedagoxía que teñen que facer as institucións, obviamente, apadriñar ou amadriñar, pero me parece que ese é un camiño que todavía non está andado na sociedade, entendes? Entón, aí hai un salto no valeiro, en parte, que hai que dar, que é Ese salto desa cultura que vén tradicionalmente referenciada sobre a linguaxe, sobre o idioma, e que ahora se atopa pois ante novos desafíos, que é un pouco tamén o que puido suceder en certos eidos da música, non? Eu estou moi contenta que lle deran outro día ese premio aos do TAC, porque claro, é xente que está a facer música sin palabras, que está experimentando sempre pois un pouco na vanguarda e que parece que non fan música en Galicia. Entonces, o problema que teñen estas artes na nosa cultura libresca, verbal, non só pa facerse visibles, sino tamén pa obter pois unha certa canonicidade e o refrendo en fin, dos que mandan, non? E dos que se queren ir facer a foto, como ti ben dicías, a mí paréceme un problema real e eu creo que é un dos grandes desafíos que teñen pois, as novas formas teatrais, non menos verbais, a certas músicas e tamén o audiovisual, que eu creo que se ten que reconceptualizar, non? Efectivamente, dos dous puntos, o segundo e terceiro punto marcado, son comuns a todo o planeta. E non é caso, é dicir, e está ben que sexa así, porque xustamente as cousas non aparecen espontaneamente soas aquí, senón que realmente hai un cambio de paradigma e de modelo de produción, de creación, de distribución e de moitas outras cousas en todo o mundo. Antes citaba o caso de Agnès Varda, non? Cando se estrea a finais do século pasado, os espigadores e a espigadora, non é o único exemplo, ni moito menos, pero é probablemente unha das primeiras veces nas que moita xente é consciente que con esa cousiña pequeniña que ela lle cabe na súa man e pode filmar as súas mans, unha man pode filmar a outra, e se pode facer un filme capital que transforma o cinema para sempre, non? E dese estirpe, dese legado, se benefician todos os que veñen despois, que ao mellor chegan ao cinema sabendo que se pode facer cinema con talento, e ao mellor non con millóns de euros detrás, que Agnès Varda non os ten, nin falta que lle fai. É dicir, todo iso evidentemente é común. En Galicia é especialmente relevante porque en Galicia tradicionalmente chegamos tarde a todo porque estábamos moi lonxe de todo. E xustamente que por primeira vez cheguemos en tempo real a esa revolución, é un salto capital. Cinema nos anos 70 non tiñan o acceso ao cinema que se facía nos anos 70 no resto do mundo, por razóns obvias da ditadura e da censura correspondente e polo feito físico de que a viaxe física, o experimental, Alberto Pagán construíu toda a súa bagaxe como investigador de cinema experimental, vendo pois vendo en moviolas, vendo copias en Londres, en coleccionistas de 16 milímetros e cousas así, vendo as cousas unha vez. Hoxe en día, cando facemos unha crítica dunha película, a podemos rever 30 veces e parala plano a plano para ver exactamente que pasaba naquela escena. Todo iso, evidentemente, cambiou. No caso que dis, digamos, é que eu creo que o verdadeiro problema é que en Galicia estamos obsesionados coa palabra. E no caso do cinema hai que darse conta que o cinema é unha arte de imaxes, non é arte verbal. As palabras poden ser extremadamente importantes, pero pode facerse cinema sen palabras e non pode facerse cinema sen imaxes. E partindo dese feito, desa base, o cinema é unha arte das imaxes, exclusivamente das imaxes. E as imaxes poden non ter lingua. E ou se a teñen, ás veces pode ser incluso se teñen outra, podes ter, como foi o caso do filme de Oliver, o xesto de decidirmos que podía titularse en árabe, ou podía titularse en francés, ou podía titularse en calquera lingua, pero escollimos que se titulase Todos vós sodes capitáns e que se vise así en todo o mundo, con ese título en galego e con títulos de crédito en galego, porque os nenos de Tánger galego non podían falar, non tería máis ningún sentido neste caso, non? E ese é o feito, é dicir, James Benning é un grandísimo cineasta americano. Nas súas películas, as únicas palabras en inglés que hai é o lake de Thirty Lakes, é dicir, non hai máis idioma que ese porque non utiliza palabras. É un cinema observacional, contemplativo, móvese noutro ámbito distinto e perfectamente, bueno, a mí me entusiasma, por suposto, James Benning, pero que ademais ten unha repercusión mundial enorme. E seguramente, se calibráramos en tramos de éxitos de canto inviste James Benning para facer os seus filmes e canta xente os ve, e o comparamos con outras películas así, con persecucións e explosións e cousas destas que se fan aquí e acolá, que logo despois ves os números finais e dis, pois non sei como se sustentan producións de 6 ceros, cando logo a billeteira é de máis ben 4, pois eso con Benning non pasa. E Benning é un cineasta americano. E non creo que ninguén dubide que sexa un cineasta americano polo feito de que, non sei, pois de que rode Ruhr en Alemaña e en Ruhr non hai palabras. Polo feito de rodar en Alemaña deixa de ser un filme estadounidense? En absoluto. Que é o cinema? O cinema son imaxes. En este caso, para min, son así de vello, así de antigo, sigo crendo nesa cousa chamada a política dos autores e a grande chave, digamos, das noces do cinema é o director do filme, é o que é o verdadeiro creador do filme. E se o director é galego, para min é cinema galego. Aínda que o criterio habitual sexa máis industrial, e nos Goyas e nos Mestres Mateos así o que se valoran son as porcentaxes de coproducción e tal. Kiarostami é distinto Kiarostami cando roda en Irán, que cando roda en Italia, que cando roda en Xapón, como coa última película. É sempre Abbas Kiarostami. E a última película non é unha película xaponesa de Abbas Kiarostami, aínda que en termos de produción o sexa é un filme de Abbas Kiarostami. E Abbas Kiarostami é un cineasta iraní. Sí. Así moi rapidamente, seguindo un pouco niso, pero doando un pouco a brasa á miña sardiña, que sería, bueno, as artes escénicas e o teatro máis especificamente, non? Bueno, eu desas películas todas non son moi, confeso que non son moi cinéfilo, no, pero desas películas todas puiden impresionarme moito con Arraianos. Unha película que sí que ten palabras, bueno, a propia palabra título ten palabras, pero que definitivamente non é a palabra o máis importante, e aínda que non falasen, se pudésemos ver agora o tráiler da película, veríamos que é evidentemente unha película galega. A imaxe mesma desa muller, ou a que me sigue na memoria da muller que vai coller a verdura e está vendo o horizonte con os montes que con a chuvia, é unha imaxe que a mí se asocia a este país. Despois, o mismo que dicías, levando cara ao teatro, de que o único que fai falta para facer teatro son actores, o sea, non fai falta actores e actrices, intérpretes, vamos, para generalizar, e que a palabra non é fundamental ao teatro. No meu caso, e no meu gusto persoal sí, pero non é fundamental ao teatro. Pero mesmo os espectáculos que non teñen palabras, se lles ve a súa orixe e de onde son e como son e por que nacen así, porque que ten esa real característica, non? Creo que no ano 2003 puiden ver un espectáculo que era unha coproducción entre o Teatro da Garagem e o Teatro Nacional de Dona María II de Lisboa, un espectáculo de Carlos Joaquim Pessoa, chamábase o espectáculo 1974, non por esta data tan aos portugueses, aos que somos portugueses, recordamos, sí. Pero é un espectáculo sin palabras, que non había máis ningunha dúbida e non facía falta siquera a referencia musical, non había ningunha dúbida que ese espectáculo era un espectáculo dun dramaturgo e director portugués. Non facía falta ningunha palabra, nin ningún movimento. A relación con a palabra ao que os que vivimos en Galicia nos vemos obrigados é pola propia condición da lingua, que sufre a lingua, no? E que seguirá sufrindo e que vai sufrir máis. É o mesmo que os creadores de teatro en Galicia se ven obrigados a facer un montón de concesións aquilo que realmente queren crear, porque claro, o mesmo que dicía Mónica, na axenda, as nosas axendas están cheas de quero traballar, e ademais de querer traballar, queremos cobrar tamén, no? Entón, ese condicionamento fai con que, claro, a palabra e a lingua estea como nun horizonte primario e prioritario, porque seguimos tendo que loitar por ela. Porque se non o tivésemos, o sea, se pasase como pasa en Portugal, pois, bueno, non facía falta a lingua para identificar. E finalizando, ademais, era, claro, vou usar esta frase tan repetida de que do particular xorde o universal, que é o que eu creo que pasa con esa serie de películas que nos presentou Martín e que é o que eu creo que podría pasar, ou que debería pasar con o teatro, incluso o teatro e as artes escénicas de novo formato, se realmente se preocupasen en nacer do particular. E non nos fartemos de imitar modelos que seguimos imitando modelos, con perdón dos compañeros que prefiren facelo así, todos nós copiamos, pero eu prefiro copiar as cousas de aquí. Vale, gracias. Eu, para ir metendo os tempos, non sei canto tempo temos, aínda dispoñemos de algo, non? Quedeime que coñecendo a Mabel, sei que estas cousas que lle van gustar. Teño estado en moitas mesas onde estabas ti e sempre animabas aí un pouco o cotarro. Falaba antes Mónica do risco de que todo o que se fixo que desapareza, que a profesionalización que vaia cara atrás. E tamén me gustaría que, coa radiografía que fixo un pouco Andrea de todo esas novas propostas escénicas, sobre todo en clave feminina, como lle vedes, que futuro lle vedes á profesión? E sobre todo a profesión, bueno, centrándoa un pouco no... Si se me permite, artísticamente o futuro é inmenso. O futuro a ese nivel eu creo que nunca estivo mellor. No sentido da variedade de oferta, podemos falar do teatro textual a nivel de concepción clásica, podemos falar de teatro menos textual, máis performativo, teatro que xa supera o performativo, porque, como ben dicía Andrea, iso xa vén dos anos 70, non hai ningunha novidade. Outra cousa é que nós o teñamos como novidade, pero iso xa non é novo. Xa estamos noutras ondas, xa estamos no teatro documento mesmo, ou superando xa. E temos todo iso hoxe en día en Galicia. Temos variedades incluso a nivel de danza, de espectáculos de danza. Temos un panel variadísimo, ampliando a oferta de circo e de maxia, pero xa cinguíndonos ao teatro temos un crisol amplísimo, como nunca houbo, e de calidade. E aparte, estamos alén do adestrarse ou do enriquecerse sobre a marcha, a carreira que fomos tendo, desde os tempos de Mabel ata outros, porque logo non tivemos forma de poder decidir vou estudiar teatro porque temos unha escola, porque temos que traballar, temos que vivir, e entón non é posible manterse nunha escola. Eu, polo menos, non envexo a xente que puido facelo. Envexo sanamente, evidentemente, moitísimo. Temos xa as primeiras fornadas dunha escola de teatro, sen dúbida esa xente a nivel teórico é a mellor preparada. Esa xente agora, o ideal sería que puidera convivir e traballar e aprender con xente con experiencia para retroalimentarse, nós e eles. Nós, dende o punto de vista da teoría, e eles dende o punto de vista da práctica, porque é moi diferente o panorama que supoño que se lle aprende nunha escola, que non sei ben o contacto que terá co mundo real tamén, do que acontece polo mundo adiante do país, dos teatros, de como son as dinámicas de actuación, na dinámica, no traballo en sí. Esas dinámicas non están sendo favorecidas. Todo ten a culpa a crise, pero, en fin. E eu creo que a nivel de audiovisual pasa o mesmo. É dicir, cada vez estamos enriquecéndonos máis con xente formada e con novas maneiras de ollar e de facer, pero, sen embargo, vemos que de repente se quita a alfombra de debaixo dos nosos pés. E claro, o talento está, pero o talento hai que alimentalo. Alimentalo a nivel de investigación, de traballo, de mantenemento, pero hai que alimentalo. E perdón por ser tan práctica, pero eu son unha muller galega traballadora disto e teño que pagar os recibos como calquer traballadora. E teño que pagar unha casa como calquer traballadora. Encantaríame dirixir grupos amadores ou participar en proxectos de experimentación sen preocuparme polo diñeiro, encantaríame, pero neste país non hai renda básica. Encantaríame dar traballo voluntario, encantaríame. Disfruto con isto e que me chamen para xornadas e dirixir a grupos amadores e ir alí e vamos facer unha lectura dramatizada neste outro centro cultural, neste grupo de veciños que lles interesa, pero non temos diñeiro, non importa, vou. Encantaríame, pero mellor non teño nin pra gasolina. Ese é o problema. E ese é o panorama drástico que estamos a vivir, porque a riqueza a nivel de talento e de traballo, eu creo que nunca foi maior que a de agora. Eu simplemente quero responder cun exemplo moi práctico e persoal, porque ten que ver con que antes mencionaron a Inversa. O que está dicindo ela ten toda a razón do mundo. Creo que efectivamente se está dando un panorama bestial en canto a experimentación, novas propostas interesantísimas, pero agora eu vou expoñer, por eso digo persoal, a miña realidade. Eu agora mesmo vou preparar un solo teatral, polo que mencionaches ti antes, que non é unha cuestión artística, non é unha decisión artística, e a miña intención é irme por Latinoamérica. Por qué? Porque en Latinoamérica teño moitos convites, teño posibilidade de vivir do que me gusta e aquí non. Entón, estouche respondendo dunha forma moi, moi práctica, persoal. E é moi triste iso, pero que non sei. Mobilidade exterior. Sí. Iso sería emigración, pregunto? Ou Espírito aventureiro. Sí. Ou é unha xira? No, No. vaste formar É unha fora. necesidade. Emigración. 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 É que o que di ela, se aquí fas estás iso, moitas cousas maravillosas e tal, pero non tes cartos nin pra gasolina e tes noutros sitios posibilidade de traballar. Algunha Eu quería reafirmar. Sí, é emigración. Terrible, terrible, terrible. Algunha conselleira dixo que realmente eso era ir formarse fora para logo devolver a Galiza esa riqueza cultural que un saca no exterior. Eso dixo algunha conselleira de traballo en data. Eu creo que tamén habería que insistir e facer ese labor didáctico entre a xente de recordarlle, a verdade que a cultura non é somente un dereito, senón que é unha obriga dos poderes públicos que non é tan cara. É dicir, porque ás veces, como ahora todos en vez de excusa é, pois, a crise, non se pode facer nada porque todo está en crise, e un ve logo as cousas que se gastan por aí adiante, e xa non falo de Gaiás, pois non, eso xa como un exemplo paradigmático en que en Galicia é como o comodín, cando tes algunha dúbida e alguén che di que non hai cartos, dis Gaiás, e xa está, xa se acabou a conversa. Pero non só Gaiás, é que hai centos, miles de lugares onde se está indo diñeiro e recursos que podían empregarse moi ben en pois dotar eses centos de auditorios valeiros en ocupación cultural que hai en Galicia, pois con contidos culturais que se fixeron para algo, supoño que non para estar pechados, non? E non é tan custoso crear unha programación estable de teatro e unha programación estable de cinema. Estamos falando de son as migallas realmente do investimento en cultura. Así que se non se fai non é porque non hai recursos, senón porque non lles dá a gana. Sí, perdón, a uns e a outros, non? Perdón, un inciso. É curioso que, por exemplo, hoxe por hoxe, as redes máis estables que habían de teatro, non de achegar ao teatro, danza, circo, música, eran as redes de teatro. Esas redes están cada vez menos nutridas, están cada vez máis fracas. Antes comentaba Ernesto que cría, así unha vista por riba, que quedaban 30 concellos. O concello de Ferrol, é dicir, a cidade de Ferrol, está fora da rede. Iso é gravísimo. No canto diso, vemos que para o mes que vén temos un acto maravilloso no Elefante Branco, no Mordor, que se chama MIC Atlántica. MIC Atlántica, explicado polos representantes que nos falaron algúns colectivos de historia, supostamente é o selo galego da MICA argentina. Do que era MICA en Argentina, pois aquí vamos facer un selo galego. Iso non sabemos canto vai custar. Hai rumores de que está financiado por Argentina. Pois a min lémbrame cando meu pai de pequena me dicía que con Perón chegaban aquí toneladas de carne de vitela para alimentarnos. Entón agora vanos alimentar con toneladas de actores e actrices. Entón a iso digo, somos actores e actrices sabemos falar tamén con a xente argentina, aínda que falemos en galego. E entón, os argentinos están fartos e fartas de imitar os galegos en Argentina en roles de inmigrante, el Manolito de Mafalda. O filme de Margarita. Bueno, pois iso vai ser dentro de un mes escaso, sí, un mes. Os contidos son audiovisual, videoxogos, videoxogos é un ítem, porque é unha industria potente, artesanía, Artes escénicas, quédanme dúas, porque son seis apartados. Sí. Sei que videoxogos, artesanía, artes escénicas, música, audiovisual, e quédame unha, non me acordo. Vamos ir rematando, creo, pero antes hai aí unha... Bueno, eu que son allea, son unha simple espectadora e ciudadana, estou de acordo totalmente co que dixéchedes de que hai talento e hai no en todos os aspectos, pero para min o gran problema é difundir, que se visualice todo isto. E se nin se visualice é que é imposible. Mira hoxe canta xente hai aquí. E cantos medios. E isto vai salir nos medios. E canta xente se vai facer preguntas do que é real. Entonces, eu creo que volvo á escola. E hoxe, xa sabedes o que había. É por aí. E os concellos, cartos hai, algúns, como se invirten, porque se o concello estuvera relacionado cos centros de educación, pero síguese investindo. Eu non teño nada contra a Orquesta Panorama, por exemplo, pero, por favor. É dicir que creo que temos máis necesidade de interrelacionarnos e de ir ás escolas e que volvan a ser a luz que alumbran e que promoven a verdadeira cultura e educación nos lugares en donde están e valorar a esas persoas que están alí, os maestros. Falaba antes, bueno, abondando no que dicía Mónica, non sei a cifra exacta, e ao mellor, hai unha certa baile de números, porque aparte os datos nunca son oficiais, pero este mesmo ano o Concello da Coruña, nas festas de María Pita, que son festas que duran todo un mes, somos así de rumbosos na cidade, creo que se gastou como bastante máis dun millón de euros nas festas, que é unha cousa, digamos, que en Galicia, o que dicía antes da confusión entre cultura e festa, ás veces o departamento é o mesmo e así nos vai, se gastan eses diñeros nesas cousas. Cun millón de euros dá para facer unha programación. En Touros vaise... En Touros vanse 180.000 euros na Coruña, que é bastante máis do que se gasta en, pois, en calquera outra, en cinema, dende logo, non? Por exemplo. Pero tamén é certo que aí na Coruña, eu organizaba un festival de cinema na Coruña que era pequerrechiño, Mabel o coñece ben, porque o primeiro ano pasamos xustamente os dous filmes, Cita dos Santos, o de Reganosa e do Courel, que deixou de facerse o ano pasado porque o Concello pareceulle que 5.000 euros era moito para facer unha semana de actividades gratis et amore, porque facíamos desde unha asociación e xa, obviamente, cobrar ni se nos pasaba pola cabeza. Os cartéis dos touros. Claro. Bueno, pois este ano, hai unhas semanas, se inventaron un festival organizado por unha empresa de Madrid que se chama Coruña Film, que costa 72.000 euros e durou 2 días e medio, no que viñeron xente pois como Sergio Peris Mencheta, Candela Peña e demais a explicar pois como é o oficio de actor, porque aquí non hai actores abondo para explicar o oficio, non? Bueno, pois eso custou 72.000 euros que apareceron así da faltriqueira ao longo do verán. E pois 72.000 euros dá para facer teatro e dá para facer cinema a fartar. Ben, pois, sí. Última intervención, son 2:30, temos que ir... O que sempre insistimos. E vamos a dar despois sempre insistimos, que en realidade, polo que conta, o que acaba de contar Martín, o que contou Mónica do mercado atlántico, bueno, esa cousa, porque aínda non sabemos o que é que en realidad por detrás disto está unha falta de vontade política de apoio á cultura e á cultura propia, no? Enrique. Bueno, si a última vai ser breve, pero é unha pregunta, si queredes a contestades ou non. Enlazando un pouco con o que decía Mónica, e co que falaches ti tamén. Si queremos médicos, creamos facultades de medicina, non? Si queremos abogados, creamos facultades de dereito. Donde está o audiovisual? Falabas ti da dictadura, de acordo, pero levamos anos de autonomía. Donde están as escolas? Porque as escolas non son edificios, son mestres. Donde están os mestres? Así non creamos unha industria. Seguro, así non vai haber futuro no audiovisual galego, si é que existe. De todos estes cineastas que están tendo repercusión no estranxeiro, onte mesmo, sen ir máis lonxe, Lois Patiño foi presentar Costa da Morte na Universidade de Harvard. Dá unha charla na Universidade de Harvard. Preguntámonos cantas facultades do país chamaron a Oliver Laxe, a Eloy Enciso, a Lois Patiño, a Peque Varela, a etcétera, etcétera, para explicar o que fan e por que fan e como consiguen chegar onde chegaron. É máis fácil falar, é máis fácil que un galego fale, se explique o seu procedimento de traballo na Universidade de Harvard que nas universidades galegas. Teóricamente na Coruña. Sí. Uh -huh. Non onde, quen? No, é que esa é a clave, porque en teoría hai unha escola de imaxes. Quen que saiba que esté en activo e a quen se lle poida chamar un mestre. Con práctica. Claro. Porque de teóricos claro. estamos un pouco hasta a punta dos pelos. Claro, esa é outra. Eu mesmo penso artes escénicas, penso nas artes escénicas e para ben, E levamos moitos anos de retraso. Non sei ata que punto. Es non, de repente hai unha xeración así como filla, dicimos, ah, de onde saíu? Saíron de fora. Produto da casualidade, e a casualidade que sexan de aquí, non sei que, é mellor que coincidan nun determinado momento do tempo. E do lugar de procedencia. Pero non deixa de ser casual. Quen nos di que se cadra dentro de 5 anos? O máis fácil é que dentro de 5 anos non haxa nada. Non o sei. Eh? Iso é máis fácil. É absolutamente fácil. E se queren facelo, téñeno moi, moi, moi sinxelo. Seguir o que están facendo e probablemente quede moi pouco. Pois non sei se é o mellor desexo, o sea, a mellor forma de rematar con esta visión de que as cousas poden morrer por deixalas morrer. Pero, bueno, moitísimas gracias a vos catro por participar na mesa e creo que nos vemos aquí a todos vos ás 4:30, que seguirá a xornada con ás 4:30 con Sandra Fajinas, unha sesión de memoria en Gurras ás 4:30. Moitísimas gracias a todos. Que?